Boas tardes a todos. Iniciamos a sesión deste pleno co primeiro punto do día, que é a aprobación da ata da sesión anterior de data 19 de diciembre de 2018. Algúna observación sobre a ata? Non. Queda aprobada a ata deste pleno. Siguiente punto, expediente número 1203/2017, aprobación provisional do expediente de desafectación dunha edificación destinada á residencia dos docentes do CEIP José María Laje. Solo un apunte, es que este es un asunto de mayoría absoluta. Bien, iniciamos. Sí, o expediente 1203/2017, que é a aprobación provisional da desafectación dunha edificación destinada a vivendas para os docentes do Colexio José María Laje. O Concello de Ortigueira é propietario do edificio. Este edificio está destinado a servir de residencia aos docentes do colexio. Sen embargo, segundo os informes técnicos de 17 de febreiro de 2014 e 9 de novembro de 2015, este edificio está en moi mal estado. Non cumpre os requisitos mínimos de habitabilidade exigidos pola normativa vixente, xa non pode destinarse aos fins aos que está adscrito. Pola situación próxima ao colexio, a Biblioteca Municipal e a Escola Municipal de Música, considérase que o espazo que ocupa este inmóvel sería un emplazamento adecuado para ampliar a zona destinada ao tráfico rodado e estacionamento de vehículos coa finalidade de evitar que siga producindo unha saturación de vehículos durante as horas de entrada e saída dos alumnos do colexio e da Escola de Música, e crear unha praza pública ornamental que permita a regeneración urbana e posta en valor desa zona do municipio. O pasado día 19 de decembro de 2018, o Pleno da Corporación aprobou inicialmente a desafectación do citado inmoble, acordando someter o expediente á información pública por un período dun mes, aos efectos de que calquera interesado pudese presentar as alegacións que estimas oportunas. A Secretaría Municipal do Concello certifica que durante o período de exposición pública non se presentaron ninguna alegación. Entón, teremos o expediente para, como dixo o secretario, levar a aprobación. Manuel, con este último paso para despois xa que se encarguen os outros organismos públicos, non? Entendo. Pasaría a Consellería e a continuación volvería a pleno para aprobación definitiva. O sea, sería a aprobación definitiva a última vez que traemos este tema, non? Vale. Sí, eu estou a favor desse punto, lembrando unha vez máis que calquera cousa que teñamos pensado facer no colexio, nese espazo, no presente e no futuro, que sexa ben planificada, porque o asunto do colexio, desde o meu punto de vista, por suposto, é unha sucesión de erros durante moitísimos anos, ata o punto que eu, se o penso ben, penso que o colexio, como mellor funcionaba o aparcadoiro dos buses, era na súa etapa inicial, que algúns lembrades, outros a mellor non, que era cando os buses chegaban ata a mesma entrada, baixaban os rapaces, facían rotonda onde ahora está ese patio coberto e saían. Todas as modificacións que se fan sobre proxectos orixinais de arquitectos, ao final, polo que eu estou a ver, non aquí, senón en moitos máis sitios, acaban convertíndose en chapuzas. Entón, o que se faiga co colexio, con ese espazo no futuro, hai que facer un proxecto que recolla todo, colexio, escola de música, pabellón polideportivo, pista de pádel, pensar como queremos que sea iso dentro de 10, 15, 20 anos e ano a ano ir facendo o que se poida, porque senón vamos a botar toda a vida e moito xa non veremos que o colexio seguirá sen pés nin cabeza. Sí, este punto ya fue debatido y aquí de lo único que se trata es de solicitar la desafectación. Por lo
tanto, estamos a favor. Pasamos a votación. ¿Todos a favor? Unanimidad. Siguiente punto. Expediente número 6/2019. Ratificación da resolución da alcaldía número 2/2019 relativa á solicitud de adhesión ao convenio de colaboración en materia de emerxencias e prevención e defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencia supramunicipais. Que se pone? Sí, expediente 6/2019, como bendió o alcalde, relativa á solicitud de adhesión ao convenio de colaboración en materia de emerxencias e prevención de riscos de incendios forestais. Contándose un pouco, con data 26 de decembro de 2018 asinouse o convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia, a Federación Galega de Municipios e Provincias e as Deputacións Provinciais en materia de emerxencias, prevención en defensa contra incendios forestais para o desenvolvemento dos grupos de emerxencia supramunicipais. En devandito convenio establecense que os concellos formalizan a súa adhesión coa asinatura do correspondente anexo á adhesión. Salientar que o novo convenio contempla que o financiamento do GES será a cargo da Xunta de Galicia nun 52,5%, a Diputación Provincial un 40% e os concellos un 7,5%, o que supón unha considerable reducción do gasto desta entidade local con respecto ao anterior convenio, que era do 20%. Pasamos do 20% ao 7,5%. A adhesión a dito convenio é beneficioso para os intereses deste concello e non implica incremento de gasto, senón pola contra producirase unha reducción na achega municipal. Ben. Ana? Non. Manuel? Isabel? Carlos? Nada. Nada, estamos de acuerdo. Votación, votos a favor? Unanimidad. Punto número 4, expediente número 265/2019. Modificación dos modelos oficiais das declaracións que deben de formular os membros da corporación sobre bens patrimoniais e sobre causas de posible incompatibilidade e actividades que proporcionen ou poidan proporcionar ingresos económicos. Sí, no ano 2011 o Pleno da Corporación aprobou o vixente modelo oficial destas declaracións. No seu contido advirteuse que se requiren informacións que non poden ser publicadas por motivos de seguridade, como é o caso das matrículas dos vehículos. Remitido o asunto á Secretaría Xeral, esta practicou diversas modificacións técnicas. As máis destacables son a inclusión no propio modelo dun recordatorio das liquidacións tributarias anuais que deben presentarse xunto coas declaracións anuais, a aclaración de que solamente se debe especificar a localidade onde radican os inmobles, cargo público municipal que se desempeña en cada momento, supresión de datos que afecten á seguridade ou privacidade dos membros da corporación e recordatorio de que as declaracións deben presentarse anualmente. Ben, gracias, Ángel. E Ana? Manuel? Isabel? Carlos? Non. Pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Votos a favor e 3 abstencións. Ben. Punto número 5. Expediente número 237/2019, aprobación da base número 33 das bases de execución do Orzamento Municipal prorrogado para o ano 2019. Ángel. Sí. Na base 33 da execución do Orzamento Municipal regúlanse as denominadas subvencións previstas nominativamente. Devandita base ven a suplir o anexo de subvencións polo que a súa vixencia é coincidente co exercicio. Para este ano 2019 preténdese consignar as mesmas subvencións nominativas que no ano anterior. Nós temos o listado arriba das todas a documentación. Nada máis. Ana? Manuel? Isabel? Bueno, que o presupuesto inicial non. O presupuesto inicial non o prorrogado non coincide con esta. Vemos que agora no presupuesto aparecía a Fundación Ortegalia e agora, según un acuerdo siguiente, cando nosotros propuñéramos, os non escritos propuñéramos esa partida da Fundación Ortegalia de 35.000 euros, 20.000 para as Promor e 5.000 para o fútbol, agora ven modificar. Refíreste a iso, non? Sí, está moi claro. Sí, sí.
Non, moi claro non. A ver, o presuposto aprobado, prorrogado, non viña así. Viña ca Fundación Ortegalia. A raíz da nosa proposta no pleno de abril, modificáronse. Entonces non era do presuposto. Saltas un paso. Pero bueno, nosotros estamos de acordo porque éramos nosotros o que queríamos así, pero eu quería que aclarara o señor portavoz que non é o... É que está suficientemente claro. Bueno, claro, parecerá usted, pero ao mellor os veciños non teñen suficientemente claro. Esta información non é a mesma que se deu en xaneiro do ano 2018. Podemos repetir si queres, pero... No. Carlos? Neste punto vou me abster, porque está incluída unha subvención de 1.000 euros que afecta ao Instituto de Ortigueira, ainda que, se a memoria non me falla, penso que xa o ano pasado tampouco a cobrou, porque... Non a cobrou porque non quixo o Instituto, porque era máis o papeleo que lle supoñía que o beneficio que se tiña, porque creo que era por unha actividade dos rapaces, que ao final fixéronse outras moitas actividades que se compensaron de outro xeito. Pero, de todas maneiras, por un tema técnico, penso que debo abster. Sí. Esto en realidad empezó bastante antes de lo que aquí se ha comentado. Esto para hacer una pequeño, muy pequeño recordatorio. Es una preposición que presenté yo el 7 de julio del 2017 para que, en vista de que ustedes se querían, y lo están consiguiendo, cargarse la Fundación Ortegalia, que por lo menos ese dinero fuese destinado principalmente a Asproamor. 17 meses después de presentar esta proposición, 17 meses después, en diciembre del 2018, consiguieron hacer lo que yo les proponía, con el consiguiente perjuicio para Asproamor. Durante el 2017 no pudo cobrar ese incremento de esa subvención y en 2018, unos días antes de finalizar el año, consiguió firmar el convenio. Bien, lo que yo cojan el vídeo de aquel pleno y cómo me pusieron, les proponía, resulta que ahora se puede hacer de la manera que yo les decía, que es modificar en este caso, la base número 33 del presupuesto, y aunque tiene razón Isabel en que al no hacer presupuestos, el presupuesto vigente a día de hoy es el prorrogado de 2017, y al prorrogarse los presupuestos, los créditos vuelven a su inicio, y en su inicio aquí consta una subvención a la Fundación Ortegalia por valor de 25.000 euros y una subvención a Asproamor por importe de 15.000 euros. Que ahora la señora interventora en su informe dice que se puede hacer así. Claro, es lo que les dije yo el 7 de julio del 2017. Revísenlo, por favor, se lo pido por favor que lo revisen como me pusieron en aquel pleno. Está el vídeo ahí, que era... me llamaron no sé qué, no sé cuánto, que eso no se puede hacer, que no tenía ni idea, no sé qué, no sé cuánto. Mire, pues ahora ve que eso no se puede hacer. Lo que lamento únicamente es que por su, digamos, simplemente por su terquedad de no hacerme caso, de no darme la razón, Asproamor durante 2017 no pudo cobrar este incremento. Y en 2018 lo pudo cobrar, no sé si le pagarían ya, a finales de 2018. Dicho esto, solo faltaría que algo que les propuse yo en julio del 2017 no estuviéramos a favor. Por lo tanto, estamos de acuerdo y además estoy de acuerdo en que se haga así. Nada más. Pasamos entonces a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? 10 a favor y una abstención. Punto número 6. Expediente número 270/2019, modificación orzamentaria na modalidade de suplemento de crédito e crédito extraordinario. Ante a existencia de gastos que non poden demorarse ata o exercicio seguinte,
para os que non existe crédito no vixente orçamento da corporación, e dado que se dispón de remanente líquido de tesourería segundo os estados financeiros e contables resultantes da liquidación do exercicio, incouse expediente para a concesión de crédito extraordinario financiado con cargo ao remanente líquido de tesourería. Con data 26 de febreiro de 2019, emiteuse memoria da alcaldía na que se especifica a modalidade de modificación do crédito. Crédito extraordinario e suplemento de crédito, financiado con remanente de tesourería e a súa justificación. Con data 26 de febreiro de 2019, emiteuse informe de intervención favorable á proposta da alcaldía e con data 26 de febreiro de 2019 elaborouse informe de avaliación do obxectivo de estabilidade orzamentaria. Os expedientes de concesión de crédito extraordinarios e suplementos de crédito serán incoados polo presidente da corporación, deberán acompañar dunha memoria justificativa que se acompaña, existencia de facturas contidas na relación de facturas F/2019/4, facturas correspondentes a traballos, servicios ou recepción de bens realizados no exercicio 2018 e para as que non existía crédito adecuado e suficiente para a súa tramitación e que se encontraban pendentes de algún trámite para poder proceder á súa aprobación. O deber de dar cumprimento á normativa de morosidade e ao período medio de pagamento a proveedores, de aí a necesidade de que se aproben canto antes estas facturas ao obxecto de aprobación. Tendo en conta, ademais, de que os servicios facturados se teñen prestado, que os prezos se axustan ao mercado de contratacións similares, procede a aboar o importe desas facturas. Despois temos a liquidación do orzamento municipal do Concello de Ortigueira, aprobada por resolución da alcaldía en data 20 de febreiro de 2019, os datos que se desprenden da mesma, así como dos informes de intervención sobre a avaliación do cumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria e a regra do gasto, o Concello de Ortigueira conta con un superávit orzamentario por un importe de 1.291.542 euros e un remanente de tesourería para gastos xerais axustados de 2.436.058,01. Nada máis. Sí, Ana. Isabel. Carlos. Sí, vamos a ver, estamos a falar de unha relación moi importante de facturas. Ou non estamos no punto X, non? No, estamos aceptando crédito. Pero la relación es la misma. La relación de facturas es la misma. Vamos a ver. Estamos solicitando crédito. Moi ben, eu non me vou negar a que se paguen todas esas facturas, pero non sei se neste punto ou no seguinte, non sei se me gustaría comentar algunhas, como os plenos están grabados, para que os veciños saiban que non estamos facendo as cousas desde o meu punto de vista todo ben que sería necesario. Hai unha factura de 11.214 euros pola que lle pagamos, se entendín ben, a la Voz de Galicia unha promoción do festival no suplemento Fugas, non? A mí pareceme excesivo. Eu lembro aqueles anos de inicios do festival nos que Xavier Garrote, Marías e outros dous collían un vehículo e iban por toda a xeografía do Estado repartindo e pegando cartéis. Claro, eu sei que o festival hai que promocionar, aínda que o festival xa está bastante promocionado, hai que ir regulando, se vemos que a cousa baixa, pois aumentalo, e se vemos que excede as nosas posibilidades de organización, pois mantelo sempre nunos niveis. Penso que eses 11.000 euros a Voz de Galicia non forman parte desa promoción intelixente e que con 11.000 euros poderíase facer unha promoción similar moito mellor, moito máis, con moitos menos cartos, incluso volvendo ao sistema ese de ir festival por festival, aglomeración por aglomeración, promocionando noutros eventos este festival, e non gastaríamos eses 11.000 euros. Hai unha factura que, se despois, se teñen tempo, me gustaría que me explicaran, de 1.000 euros. Non estou collendo todas as grandes, estou collendo así algunhas casi ao chou, non? Algunhas que me abultaron un pouco. Alugueiro dun Toyota Hilux a Autos Iglesias. Non sei para que foi necesario ese alugueiro, pero claro, por 1.000 euros casi mercamos un vehículo de segunda man e despois podemos tirar ao lixo, se queremos, se para uns días. Non sei que cantidade de días foi.
hai unha de insecticidas que non é pola cantidad, hai unha autónoma, supoño, deste pobo cos apelidos que vende produtos de insecticidas, pero entre eles me figura o glisofato. Eu pregunteille ao señor concelleiro de Obras polos sulfatos que se estaban empregando, dixo que eran todos ecolóxicos. Non sei se ese glisofato, aí lín, nesa factura concreta, lín un bote de 5 litros, a mellor era para unha acción específica, pero quería que se me aclarara iso, se non é agora, pois na quenda de robos e preguntas. E despois, a máis importante, que son unha sucesión de facturas de 6.000, 9.000 euros, ata chegar casi a 70.000, ou sin casi, a Servicios Sociais Virxe do Carme, que, polo que me explicaron, non hai moito, é unha empresa que asume, pois, unha parte dos servicios sociais de axuda a domicilio que non dá asumido o Concello. Entendo que é unha privatización dese servizo da que eu non tiña coñecemento de que houbera algún tipo de contrato, concesión, entón, se me pode explicar tamén. E agora remato, bueno, teño algunha máis, pero remato con os gastos isto afecta agora, pero tamén afecta aos de antes. O capricho que tiveron en mandatos anteriores de facer as vivendas sociais no medio do pobo, pois agora estamos pagando unhas cuotas, entendo anuais, porque vin dúas facturas de 3.000 e pico euros, uns 6.000 euros anuais de comunidade de garaxes. E despois, en Espasante, hai uns traballos de acondicionamento que fixo Villasuso. Eu vin dous, tampouco mirei todo aí punto por punto, vin dous, cada un deles de 3.000 euros. Bueno, entendo que a emerxencia fai que en Espasante haxa que habilitar espazos de aparcadoiro, pero entendo que no futuro, todos, quen goberne este Concello no futuro, tiñemos que pensar un pouco máis a longo prazo e non pensar en que vamos a botar toda a vida de alugueiro, alugando fincas e limpando fincas e acondicionando fincas, porque, a ver, penso que hai que darlle adiante a ese plan urbanístico, hai que habilitar espazos fixos, incluso estou a falar no futuro de expropiacións, de urbanización, pero non podemos estar toda a vida alugando terreos e acondicionando leiras para aparcadoiros nunha vila. E vamos deixar así. Podemos debatir o contido das facturas no seguinte punto. Gracias, Carlos. Rafa? No, bueno, si me permite solo una pregunta a la señora Lagarreta, porque su intervención tal, pregunto que tiene que ver que el edificio esté en el centro del pueblo a pagar la comunidad. Quiere decir, si estuvieran en Espasante no pagan comunidad a los vecinos. No, pero a mellor usted ve o aparcadoiro do Cunqueiro, do Álvaro Cunqueiro. O alcalde de Vigo, que non é santo da miña devoción, fixo un alao gratuito. É dicir, se eu quero ter unha plaza de aparcadoiro no medio do pobo, pois teño que excavar tres pisos para abaixo, teño que facer ali un aparcadoiro, gastar unha pila de pasta, non vamos falar de como quedou, e ainda encima ahora toda a vida o Concello vai ter que pagar de comunidade 6.000 euros. Se esas mesmas vivendas sociais se fixeran a mellor noutro espazo máis alonxado, pois podíamos traballar máis en horizontal, e se estamos falando de vivendas sociais, pois se o Concello necesitaba tanto aparcadoiro, que dubido iso para o día a día, pois a mellor había que habilitar outro espazo. Pero, bueno, eso xa foi tomado e agora estamos obrigados durante toda a vida a pagar 6.000 euros anuais. No merece la pena máis. Bueno, pasamos logo a votación deste punto. Votos a favor? Votos en contra? Perdón, as facturas tens que pagar. E se non as pagamos ahora, vai a saber que pagar máis adiante. Eu vou votar a favor. Bueno,
Votos a favor. Porque, ainda que non estou de acordo ca mitad da... Este é quitar o crédito. Sí, exacto, estou a favor de que se... solicite crédito. Claro. Votos en contra. Ao final de pagar. Abstencións? 3 abstencións. 5 a favor e 6 abstencións. Ben, progreso punto. Siguiente punto. Punto número 7. Expediente número 218/2019. Recoñecemento extrajudicial de crédito número 1/2019. Sí, que se paga. Vista a providencia da Alcaldía, onde se solicita informe de fiscalización do expediente de facturas por importe de 465.468,41 euros, correspondentes a facturas por traballo e servicios de recepción de bens realizados en exercicios anteriores e para as que non existe crédito adecuado, suficiente para a súa tramitación, vista a necesidade de tramitar un recoñecemento extrajudicial de créditos da relación das facturas F/2019/4, facturas correspondentes a traballos realizados ou recibidos en exercicios anteriores e para as que non existía crédito adecuado para a súa tramitación no 2018, que se encontraban pendentes de algún trámite para poder proceder a súa aprobación. As facturas a incluir para a súa aprobación foron debidamente conformadas, entendéndose, polo tanto, que o gasto foi realizado conforme as condicións pactadas. O recoñecemento extrajudicial de crédito, un procedimento legal absolutamente normal e que fan todos os concellos a principios de ano. O noso concello, xenera máis ingresos que gastos e así vamos redistribuir o remanente que temos. Ben, gracias, Ángel. Sí, Ana. Sí, ahora sí que vamos a empezar con as facturas. Entonces, bueno, primeiro gustaríame, foi unha pena, isto é unha crítica para usted, foi unha pena que non votamos 4 anos aí sentados, o señor alcalde agora, que había que gravar os plenos, e usted que non sabía que gravar. Pois foi un fallo moi grande, porque gustaríame agora que vira como lle chamaba a atención cada vez que usted traía un reconocimiento extrajudicial de crédito. Pero é que lle chamou incompetente, sinto dicir o que pensaba igual que pero resulta que chegamos nosotros e volvemos á misma. Creo que este ano é o segundo reconocimiento extrajudicial de crédito e este é de 465.648 euros. Porque acabar de pagar por decreto o día 5 outros 200 e pico mil euros. Claro que temos remanente, como non vamos ter, están as facturas sin pagar. Isto non é culpa da oposición, isto é culpa de que no 2017 fixéronse os primeiros presupuestos socialistas, fanse un pouco sin saber moi ben por onde vai o tema, que acabamos de chegar, pero no 2018 pois vese onde non chegaron os cartos, ponse manos a la obra e fanse outros presupuestos máis adaptados aos gastos que temos. Pero como non, no 2017 os presupuestos fixos a concelleira de Economía e Facenda, ela sola, e non estaban ben feitos, pero resulta que non se fixeron outros, entonces non chegan os cartos. E para facer os seguintes presupuestos hai que negociar, porque non temos maioría absoluta. Entonces, iso é moito traballo, para que se vai negociar. Igual que hai que negociar para pagar. Eu estou de acordo en que todo aquel que fai un traballo para o Concello ten que cobrar. Ademais, é que eu creo firmemente porque na súa época o meu home fixo algún que outro traballo así para o Concello e cobrou, como non iba a cobrar. Tamén ao mellor con reconocimiento extrajudicial, pero cobrou. E creo que cada un que fai un traballo ten que cobrar. E o que sabemos nosotros a día de hoxe non sabe a xente da calle, non sabe as pequenas empresas que dan un servicio ao Concello, non saben que se está dando un servicio onde non hai presupuesto, que non vai cobrar en moito tempo e que despois o máis fácil é os malos son os demais. Non, porque aquí hai unha pila de facturas que non deberían estar. Pero eu solo, como os meus compañeiros miraron as demás facturas, eu solo mirei unhas que tiñan un interés especial así
máis que nada por saber sobre o noso Festival Celta. Porque unha cousa que levábamos no noso programa era facer unha auditoría das cuentas do festival, que nos olvidamos completamente disso porque agora non nos interesa. Temos unha partida habilitada de 390.000 euros para o Festival Celta. Revisando estas facturas, eu encontrei a parte que van en reconocimiento extrajudicial, o sea, a parte dos 390.000 euros, hai outras 75.702 a parte. Pero no decreto dos 200.000 hai outros 10.020 euros. Os 390 no que eu encontrei son 480.666 e non están todas, porque as actuacións do teatro eu só vin unha. Cada vez que lle dou unha volta a isto, encontro outra. Seguramente se lle dou algunha volta ainda hai máis. Entonces, creo que nos temos que, estou de acordo co señor Legarreta, que nos temos que centrar no festival, mirar, sendo que non quero que desapareza o Festival do Mundo Celta, porque, por decir de alguna maneira, son unha das beneficiadas, porque a hostelería deixanos cartos o Festival Celta. Pero, hasta que punto temos que gastar 600.000 euros, 550 nun Festival Celta? Aquí non están todas. E vamos en 480.000 euros, casi 481.000 euros. Paréceme unha barbaridade. No resto das facturas, creo que os meus compañeiros anduveron mirando máis. Non vou mirar unha por unha porque para gastar 75.000 euros a maiores, se os teño que nombrar todos, é unha barbaridade. Pero despois vin outra factura que me chamou moitísimo a atención, que é dun autobús que vai a Sevilla, de casi 4.000 euros. Supoño que iso, gustaríame saber de que é e que beneficio nos trouxo. Eu non vou falar de ninguna factura máis, vou me quedar con esas. Ben, gracias, Ana. Manuel. Bueno, eu non quero ser moi repetitivo, pero leva, no que leva de legislatura, 1.973.000 euros en reconocimientos extrajudiciales de crédito. Eu creo que isto é unha mala gestión, como dixo a miña compañeira, tanto criticou ao señor Girón no seu día, e resulta que vostede chega e ainda o fai peor. Estou totalmente de acordo tamén co señor Legarreta, que as facturas hai que pagalas, pero primeiro hai que sentarse a negociar e poñerse de acordo que vamos poder pagar, non, porque hai aquí un despropósito de facturas que non son adecuadas e non ten nada máis que decir. Ben, gracias, Manuel. Isabel? Sí. Bueno, a ver como empezo. Efectivamente, van casi 2 millóns de euros en reconocimientos extrajudiciales de crédito. Vostede recorda como aprobou o último reconocimiento extrajudicial? Se me fai un pouco de caso, non recordo. No, continúe, Isabel. No, estou vai facendo unha pregunta. Se recorda a última vez? Continúe, que non lle vou responder. Vale, bueno, non pasa nada. Contesto eu tamén. Pregunta, contesto, non se preocupe. Pois, ben, o último reconocimiento extrajudicial de vostede, que foron de 235.000 euros, foi gracias á nosa proposta destes 3 concelleiros, porque vostede non daba aprobado, e o día seguinte de non aprobarse ese pleno do 16 de abril de 2018, metimos por registro aquela instancia solicitando unha reunión con vostede para intentar este desbloqueo de estar pendientes esas facturas. Aí negociouse que da partida da Fundación Ortegalia, deses 25.000 euros, 20.000 foran para Aspromor e 5.000 para o fútbol. Pois ben, iso é o que tiña e o que debería facer agora tamén, se tanto lle interesara a vostede, que estamos de acordo en que teñen que cobrar todas as empresas que fan unha prestación de servicio, pero non todas as que están aquí teñen que cobrar. Por que? Porque aquí hai algunhas facturas nesta relación que non poden ir. Non poden ir porque, vou explicar dentro de nada, pero non poden ir. Entonces,
hai que buscar o xeito de que a facer un cribado, como vostede fixo na comisión informativa, que sacou unha que por error colárase, dun reportaje no restaurante Planeta, igual que sacou esa, pois facer un cribado de estas facturas. Neste caso, vostede non se dignou a falar con ningún desta corporación. Bueno, polo menos con nosotros, que naquel momento sí que lle botamos unha mau. Eu non sei se falou con algún outro conselleiro para intentar salvar este. Co cual, vostede sigue no seu intento, perdón pola expresión, de facer todo por sus cojones. Mire, señor Penaval, aquí, en Ortigueira, os ortigueirenses, estamos cansados de que os alcaldes faigan todos por sus cojones. E a ver se empezan a facer algo por vocación, por ansia, por ganas de traballar. Que iso, en toda esta legislatura, vostede parece ser que está bastante nulo de esa actividade. Con referencia ás facturas, vostede contratou un gabinete de comunicación por 9.000 euros masiva, un rediseño da página web por 12.000 euros masiva, unha contratación de asistencia técnica de 7.188 euros masiva. Aí van os 3.000 exemplares de 8 páginas, bimensual, envío postal ás casas, nas actividades municipales, actos, eventos e todo. Fai un total de 28.118 euros masiva, con contrato de adxudicación. Vale, tragamos con isto. Vale, pero es que agora, nesta relación de facturas que van a crédito, extrajudicial de crédito, porque xa non hai partida, e non entendemos por que non hai partida, porque a primeiros de ano xa están outra vez aumentadas as partidas para darlles pago, e agora vemos que non hai partida ninguna, e aparecen facturas de xaneiro de 2018. Encontrámonos con un reportaje do alcalde en Loiva por 100 euros, un reportaje fotográfico, isto a maiores dos 28.000, un reportaje fotográfico ao alcalde entregando diplomas de 245 euros. Mire, señor Penavat, por 245 faigolle o reportaje e aplicolle o Photoshop. Despois, aquí debe haber outro error nesta factura, que pon a mesma persona que fai os reportaje fotográfico, pinchos con responsables de seguridade. Vostede, que agora colleu a manía de devolverlle as facturas aos proveedores porque non especifican ben o concepto, pois pinchos con responsables de seguridade 150, reportajes en las bodas de oro 287, reportaje do obradoiro de pescados e mariscos 139 euros, reportaje en Mondolledo da ofrenda 600 euros, casi 1.000 euros máis, que viría moi ben para incrementar a subvención da natalidade ou axudas á emergencia social, calquera outro gasto en que se puidera justificar de outro xeito. É dicir, que usted o único que gasta é en festas, en publicitarse, etcétera, etcétera. Seguindo, cas facturas que van a este reconocimiento, aquí aparecen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 seguros de vehículos. Mire, aquí aparece unhos recibos con vencimiento en diciembre. Eu, todo o mundo que ten un coche, se o vencimiento lle ven en diciembre, como non o pague en xaneiro, a póliza anúlase. Co cual, estes que acabo de nombrar, 7 ou 8 recibos, teñense que excluir de este listado, porque estas pólizas están todas anuladas. Estas pólizas están todas anuladas. Non che espera unha compañía de seguros 3 meses para pagar o recibo do seguro. Isto sabe todo o mundo. Isto é sentido común. Que, por desgracia, aquí falta bastante. Temos vencimientos de diciembre de pólizas do Cascai. Precisamente o Cascai HGJ, ese recibo que está aquí, ese recibo está anulado. Seguramente o fixeron en outra compañía, que vostedes cambiaron os seguros de flota a outro agente, e esta hai que devolvelo. Non pode ir aquí. Fai unha suma de 3.000 euros, 2.806,15. Sigo. Na partida de gasoil había, co presupuesto prorrogado, 60.000 euros. 60.000 euros. A reconocimiento extrajudicial van 20.000 euros máis.
E no decreto da alcaldía que usted firmou o 5/3, pagou 9.842,80. O sea, 90.000 euros de gasoil. Vostede, que era o que dicía que a partir das 3 da tarde iban quedar os coches aparcados no parking. Parece ser que alguén, non sei, ten que controlalo. Vale. Con referente ao gasoil, vostede firma o decreto no que hai partida presupuestaria. Entonces, eu que rebusco as facturas de gasoil, vexo que en reconocimiento extrajudicial, que van á mesma partida, a 25-24 e 25-26, podeme explicar como firma no decreto a 25-27 e 25-25 se son posteriores ao decreto. Non quero dicir, por tanto, miren, vamos facer unha cousa, revisen as facturas, convóquenos, miramos as facturas, revisen, as facturas son súas, non son nosas, e ter que vir nosotros a oposición dicirlle como teñen que facer o seu traballo e non cobrar nada por el, señor Penabaz, porque, aunque parezca extraño, tamén hai no que aclarar, ningún destes concelleiros que estamos aquí á exclusión do grupo de gobierno cobra nada, nin comisións informativas, nin asistencias a plenos. Aquí o único partido que cobra é a agrupación socialista, como se aprobou, e os concelleiros e o señor alcalde, os concelleiros do grupo socialista. Era ben aclarar. Entonces, seguindo con isto, quero que nos contesten, bueno, estas facturas, e despois quédame o importe de axuda a domicilio. É dicir, axuda a domicilio os servicios sociales utilizan a axuda a domicilio cos personal do Concello, pero vostede, como facían falta porque a Xunta concedeu máis horas e non hai unha bolsa de traballo para a axuda a domicilio, e como usted tampouco quixo facer o obradoiro de empleo no que a xente formábase para poder desempeñar esa profesión, e vostede tampouco quixo, ocorreuselle nada máis que contratar unha empresa privada sin contrato de adxudicación, sin ningún tipo de trámites a seguir, pola friolera de 78.917,48. Imagínese usted a xente que puido desde o 2015 nun obradoiro de empleo para axuda a domicilio, que agora podería estar traballando, vostede facer unha bolsa de empleo, como está facendo en Cariño e nos demás sitios, e tirar desa bolsa para cubrir esas deficiencias no servicio. Pero nada, vostede 78.000 euros que se van para a empresa das Pontes. Non me queda máis nada para dicir agora das facturas. Xa lle deixo. Gracias, Adel. E Carlos? Sí, un pouco sobre o que comentei antes, engadir un par de detalles. Eu, ainda que xa critiquei certas cousas, sí que lle rogaría á señora Rego que se preocupe máis, que xa sei que o fai, das facturas grandes e non tanto das pequeniñas, porque aquí é verdade que se un reportaxe en Loiva, un reportaxe non sei onde máis, estamos falando de 50 euros, de 60 euros, que se pides, neste caso, máis vou dicir, é un fotógrafo que está moi cerca de min agora mesmo, se lle pides que vai a Loiva a facer unhas fotos, pois tens que pagarle. Bien. Eu falei aí un momento de 20.000 euros, perdona, Isabel, 11.000 euros a la Voz de Galicia por 3 follas ou 4 de prensa, que eu teño as miñas dúbidas de que a xente lea,
ou polo menos a xente nova que ven ao festival, xa non merca a Voz de Galicia. Todos os que lemos a Voz de Galicia a día de hoxe, a maioría, salvo o día que vamos a tomar o café, ou, bueno, cando vamos a tomar o café, casi sempre o facemos en rede. E a parte esa de fugas, moitas veces xa ao móvil xa nin chega. Bien. Entón, eu entendo que os concellos, agora e antes, actúan, non vou dicir como unha ONG, pero sí que van repartindo un pouco entre os empresarios que hai no pobo, dándolle un pouquinho a cada un que non lles dá para vivir, pero sí que hai un pequeno complemento, e así é como imos funcionando. Entón penso que temos que fixarnos máis, e aí coincido contigo, nestas facturas grandes, nestes problemas grandes, e non tanto nestas pequenas facturiñas, porque se nos poñemos, eu algo de fontanería entendo, algo de fotos para sacar unha foto mala tamén, un tornillo se non apretar, entón ao final os concellos nos vamos a dedicar todos os concelleiros a estar ao alcalde pintando, é dicir, a ver, dentro de uns límites, eso por un lado. Sí que lle critico ao señor alcalde o tema de que unha concesión tan importante non se faiga con coñecemento de todos os grupos. Teño unha dúbida, porque sí que sei, teño un coñecemento directo que ás veces é difícil atopar persoal que desexe traballar en axuda a domicilio. Vamos a ser tamén realistas, e sei no de boa tinta que ás veces determinadas sustitucións son difíciles de tal, porque vivimos nunha terra, e máis que nada, vivimos nun estado no que temos pasado da FP, e aquí sobran enxeñeiros, sobran arquitectos, sobran licenciados de todo tipo, pero nos falta moitísimo persoal Perdón, señor cualificado. Legarreta, mire, o alcalde... Isabel, No, bueno, estou mirando para cá. Temos o turno de palabra, escoitouse... Pero por alusións ou non... Pero ao final, por alusións, bueno, entón, coincido contigo en parte da crítica, pero, porque xa te pasou outra vez, non recordo agora con que facturas, vaite as grandes, deixas as pequeniñas, ten unha explicación. As pequeniñas non sacan de pobre a nadie. Poidolle contestar? Ao final, no turno de alusións. Nada, xa está. Gracias, Carlos. E Rafa. Sí, después de la intervención del segundo portavoz del gobierno, pues, no futuro sería el primero. Bueno, vamos a ver si aclaramos este tema un poco, sobre todo en atención al enorme público que tenemos hoy aquí. Se nota que están las elecciones ahí muy cercanas y esto provoca un poquito más de entusiasmo electoral. En el punto anterior aprobamos generar el crédito para pagar estas facturas. Bien, y ahora estamos tratando ya de las facturas en sí. Y yo no voy a enumerar ninguna de las facturas, y sí que es cierto que me voy a fijar solo en dos enormes, pero en lo que sí que, lógicamente, llevo, si no recuerdo mal, desde la convocatoria de la Junta, visitando todos los días a la señora interventora para que me aclare con el fin de resolver pues, las dudas que genera este expediente. ¿De qué se trata aquí? De pagar unas facturas que no están en el presupuesto, que, como bien sumaba el compañero Manuel, este alcalde, alcalde, me refiero, claro, lleva en esta su legislatura 1.973.390 euros en facturas fuera del presupuesto. El presupuesto del Ayuntamiento de Ortigueira, aproximadamente, hablo un poco ahora de memoria, es de 6,5 millones, ¿no? Aproximadamente. Bien, lógicamente están todos los gastos de personal, que es la mitad, más o menos, y tal. Pero en estas facturas que se haya gastado 2 millones de euros fuera del presupuesto, pues bueno, no tiene muchísima explicación. Pero lo que no tiene explicación ninguna, porque yo hacía reconocimientos extrajudiciales de crédito, es decir, también yo gastaba más dinero del presupuestado, sí, como prácticamente la totalidad de los alcaldes que hacen presupuestos, claro,
hay los que no los hacen, entonces eso da igual. Lo que sí que no hacía nunca, porque no lo permite la ley, es contratar a alguien diciéndole, oye, hazme este servicio, pásame la factura. Eso es ilegal. Eso sí que no lo hacía nadie. Pero por lo visto, aquí hay algunas facturas que sí que cumplen, digamos, esa característica. El informe de intervención lo voy a leer muy rápido, he subrayado solo algunas cuestiones esenciales, pero dice el informe de intervención, no es que lo diga yo, leo textualmente, abro comillas, falta de existencia de crédito, non ter seguido o procedimento de adxudicación correspondente, evitando desta maneira a necesidade de iniciar as accións xudiciais correspondente por parte dos contratistas. Na maioría das facturas non se dá cumprimento aos requisitos que deben cumprir os contratos menores, sen perxuicio de que poderíamos estar ante fraccionamientos e superación do importe do contrato menor. Prácticamente, todos os proveedores incluídos na relación de facturas ou ben directamente non teñen contrato licitado conforme a normativa reguladora ou ben tiveron en algún momento, pero unha vez rematado o prazo de execución continuou prestando os servicios sen que se licitase novamente unha contratación. Es decir, ha terminado el contrato, llamada telefónica, no, usted siga pasando el servicio y páseme la factura. Muy bien. Nesta intervención, porque estoy leyendo, non consta a tramitación dos expedientes de contratación dos correspondentes servicios. Por tanto, a aprobación destas facturas carece de cobertura dun contrato administrativo ou documento xurídico que ampare a realización da prestación polas empresas. Poderíamos estar ante fraccionamientos de contratos. Conclusión. Esta intervención emite informe del reparo suspensivo. Y hago un pequeño inciso aquí, que luego pone también un informe de la interventora, supeditada a la aprobación del crédito que dotará de cobertura una vez entre vigor, supeditada al punto anterior que sí que fue aprobado, pero que tiene que entrar en vigor. Es decir, yo no sé cuál va a ser el resultado de esta votación, de este punto, pero independientemente de cuál sea el resultado, la modificación que aprobamos antes hay que publicarla, tiene que exponerse al público y tiene que entrar en vigor. Es decir, que nadie de esta relación de facturas piense que si se aprueba aquí el punto va a cobrar mañana. No. Va a cobrar una vez que entre en vigor el punto anterior. Y eso, ¿cuándo va a ser? Pues no se sabe. ¿Por qué? Porque el 22 de octubre de 2018, aquí en este pleno, se hizo una modificación de crédito exactamente igual que la del punto anterior, por importe de, ese era un importe menor, aquí estamos hablando de 465.000 euros, el 22 de octubre de 2018 se hizo un suplemento de crédito de 87.000 euros. Que sepa yo, y que me corrija el alcalde si me equivoco, no está en vigor todavía. Octubre, noviembre, diciembre, enero, febrero, marzo, 5 meses. Yo no sé quiénes están incluidos en estos 87.000 euros, pero pobrecitos de ellos, porque 5 meses después aún no ha entrado en vigor. Esto es desidia, exclusivamente. Se viene, el pleno, se aprueba y luego no se tramita. Bien, continúo. Este es el informe de intervención. No voy a entrar en ello, pero porque ya lo he dicho alguna vez. Pero si ustedes leen el informe de intervención del 13 de mayo de 2016, es decir, de prácticamente hace 3 años, dice exactamente lo mismo que dice este. La interventora en aquel momento también advierte que se formula un reparo por ausencia de procedimiento de contratación de los servicios. La disculpa del señor alcalde es siempre estoy en ello, lo estoy mirando, lo estoy mirando. Lleva 3 años mirándolo, con informes de intervención. Y sigue sin hacer lo que la interventora le dice que es lo que tiene que hacer, porque lo dice la ley, no porque lo diga la interventora o se lo diga yo. En mayo del 2016, por supuesto, si alguien lo quiere leer, aquí le dejo una copia para que vean que esto no es nuevo. En aquel momento el reconocimiento era de 96.000 euros. Bueno, pues ya le dice que tiene que hacer trámites de contratación. Aquí hay otro, del 2017, exactamente igual, del 2018, no sé dónde lo dejaría, y aquí ahora tenemos el del 2019, todos iguales. Ten cuidado que vas a llegar a 2014.
Eso estuvo bien, claro. Además te doy un punto. Bien. Ahora no sabía. Sí, pero insisto, la diferencia. Non é o concelleiro, Pero, Carlos, insisto en la diferencia, con procedimientos de contratación legales, no saltándomelos a la torera. Bueno. Es muy... No, no. Eu creo, Es muy así, diferente. de memoria, Vale, os do gasoil, por exemplo, os seguros dos coches, perdón, recordo a Isabel dicindo o mismo que estás dicindo ti, pero dicindo a ti. Entonces, vale, por favor, Non sí, copies, vale. Carlos, non copies. Bueno, continúo. Efectivamente hay dos empresas que tienen un volumen de facturación elevado. No voy a decir el nombre de las empresas porque tal, pero sí que voy a decir el servicio que dan. Uno es un servicio en la piscina, donde también se formula un reparo suspensivo y siguen emitiendo facturas, y a pesar de no tener contrato, siguen emitiendo facturas. Y otra es, evidentemente, el servicio de ayuda a domicilio, que leo textualmente en otro informe de los servicios jurídicos de este ayuntamiento. En relación a los servicios que presta a empresa en cuestión, a este Concello de Ortigueira, non consta a tramitación de procedimento de contratación algún, nin tampouco resolución de adxudicación. Neste sentido, nin o Departamento de Contratación nin esta Secretaría participaron na súa elección e adxudicación. Consecuentemente, non se recadaron os servizos destes departamentos nin para a redacción de documentación preparatoria, pregos, memorias, etc., nin para emisión de informes. A pesar de eso, yo no sé cómo, me imagino, el alcalde, insisto, teléfono, pasa la factura. Bien. Como esto es así, y suma y sigue, porque hoy por la mañana me desayunaba también con otros dos reconocimientos extrajudiciales de crédito, estos de competencia directa de la alcaldía, pero que también son reconocimientos extrajudiciales de crédito. Aquí estamos en uno que tiene que autorizar el pleno, otro de 14.000 euros y otro de 245.000 euros. Aquí no hay dinero que le llegue al señor alcalde fuera del presupuesto. Fuera del presupuesto. Bien, como para que no me diga el señor alcalde que todo es crítica, crítica y crítica, le vamos a dar varias soluciones. Señora, sí, una cuestión que se me olvidaba. Esto, como decía en caso el portavoz, el oficial, decía que son facturas que han entrado ahora y que, bueno, tal, que se están tramitando. Bien, vale. No es cierto. Aquí hay facturas de enero, de febrero, muchas de marzo, de abril, del año 18. No son facturas que hayan entrado a final del año y que se haya agotado el crédito. No. Hay muchísimas facturas de inicio del año. Por eso, señor alcalde, hay una cuestión que, digamos, dado de, bueno, pues mi experiencia en este tema, que no me creo. Y es el periodo medio de pago. Mire, si usted en el año 2016, a finales del 2016, principios del 2017, el periodo medio de pago, el informe del Ministerio de Hacienda, estaba en 120 euros, son 4 meses. 120 días. Perdón, ¿qué dije? Perdón. 120 días, no euros, euros son muchos más. Si después de eso nos encontramos con estos reconocimientos extrajudiciales de 2 millones de euros, es imposible que el periodo medio de pago esté en 56 días, como nos dice el alcalde. Bien, como yo sé que esto es imposible, lo que voy a hacer, y la información que me da, pues no me la creo, ustedes lógicamente se la podrán creer, voy a hacer lo siguiente. Voy a pedir este dato al Ministerio de Hacienda y a ver lo que me dice. Y en el próximo pleno, supongo que el Ministerio de Hacienda de aquí a allá me contestará, me dirá el dato real, oficial, de periodo medio de pago. Él dice que son 56. Yo digo que pasa de 118,41. En el siguiente pleno resolveremos la duda. Y le voy a hacer 3 soluciones a estas facturas, señor alcalde. Primera, evidente.
haga usted los presupuestos del 2019. Esto ya lo sabía que se lo iba a decir, ¿no? Esto ya contaba con ello, ¿no? Es el único gobierno que yo conozco que va a estar los 4 años de la legislatura con un solo presupuesto, encima hecho por unos concejales que ya ni están en su grupo de gobierno. Primero se pasó 2 años con un presupuesto hecho por mí, y ahora los 2 últimos años otro presupuesto hecho en este caso por su anterior concejala de Hacienda. Segunda propuesta que puede adoptar el señor alcalde, como sucedió, o como incluso lo propuso Carlos en el anterior reconocimiento, excluir las facturas en las que se ha omitido los trámites de contratación. Es decir, si el señor que está grabando es un contrato menor, no tiene que tener otro tipo de contrato, emite una factura, no hay consignación, esa se la podemos pagar. Yo estoy a favor de que esas se le paguen. Ahora, visto los informes de Secretaría de Intervención, que aquí consta, admitir que con nuestro voto se paguen unas facturas que no tienen trámites de contratación, y corrijo a los anteriores concejales que yo creo que no han sumado bien. Hablan de unas cantidades, en el caso de ayuda a domicilio, de 75.000 euros. 78. Bien, vale. Yo creo que estáis profundamente equivocados. A mí me salen cerca de 200.000 euros. Ya no son palabras pequeñas. A mí me salen, desde que está trabajando esa empresa en este ayuntamiento, cerca de 200.000 euros. Y 200.000 euros, omitiendo todos los trámites de contratación, desde mi punto de vista, usted si quiere lo hago yo creo que lo mejor es, tercera solución para desatascar este tema, es llevar directamente esas facturas al juzgado y que el juzgado diga sí, páguelas. Y así quedamos todos tranquilos, ustedes y nosotros. Si un juzgado autoriza el pago, no hay problema ninguno. Entonces, visto que esto está así, y teniendo en cuenta lo dicho al principio, que no es un tema menor, que el punto anterior hay que publicarlo, exponerlo al público y aprobarlo definitivamente, y que va a pasar eso, por muy rápido que se sea, que no se es tampoco, pero bueno, por muy rápido que se sea, que va a pasar un mes, tiene usted un mes de plazo para negociar con quien haya que negociar, en este caso con los concejales que pertenecemos a la oposición, para excluir las facturas que han omitido el trámite de contratación y poder pagar a los pequeños proveedores de Ortigueira, que no tienen culpa ninguna de su negligente gestión. Nada más. Bien, gracias. Ángel o... Bien. Non sei por onde empezar. Bueno, no tema do recoñecemento, en principio, polo que nos dixeron os técnicos, non se pode de ninguna maneira retirar unhas facturas e non pagalas e pagar outras. É dicir, que nun pleno un concelleiro non lle pode pedir ao alcalde que retire algunhas facturas, porque lle está pedindo que cometa unha irregularidade. Mentres que o recoñecemento extrajudicial pois, é un procedimento normal que se utiliza pois, precisamente para pagar facturas de anos anteriores que non teñen créditos. Despois tamén hai 2 reparos. Hai o reparo que ten que levantar o pleno, que simplemente que se recoñezan as obligacións e que se admite crédito, e o reparo que ten que asumir o alcalde, que é ese reparo suspensivo de temas de procedimento, etc. etc. Entón, só se lles está pedindo que se poida habilitar o crédito e que se lle poida pagar a xente. Vale, estes procedimentos algunhas veces non se poden facer por diversas casuísticas. Nos, desde que llegamos ao Concello, xa pasaron por el 3 interventores, sin contar cos períodos que pasamos en esta figura no Concello, e os retrasos nos pagos das facturas que provocaron estas votacións en contra os recoñecementos que fixemos en anos anteriores. Ademais, este Concello, pois, por unhas causas ou por outras, non ten personal suficiente cualificado para poder desempeñar algunhas labores administrativas. Isto fai que moitas veces, aínda a pesar de que o alcalde firme unha orde a través dunha providencia de que se faiga ben o procedimento de contratación, pois non se pode tramitar o expediente
perfectamente. O mellor, vostedes, é posible que en períodos anteriores puderan tramitar os expedientes de outra maneira, pero ahora temos un programa que se no que tes que subir os procedementos perfectamente, cronológicamente, e ilos firmando pouquinho a pouco, e isto implica que si te saltas algunha documentación que se ve moi ben, entón o ven moi ben e por eso tamén o critican moito, cando antes isto non pasaba. E despois, a contratación deste persoal cualificado non pode facerse de momento tampouco, porque temos un plan de axuste que cumplir que limita totalmente as novas contratacións. Nos estamos tomando medidas para solventar este problema dentro do principio do mandato, e son as seguintes: o pago de toda a débeda con entidades financeiras, que xa está pagada, para poder sair do plan de axuste, e a realización de RPT, para poder optimizar a plantilla de persoal. Estas medidas están ahora mismo en proceso de resolución e, mentres tanto, o Concello non pode deter o seu día a día, co cal, pois sí, é posible que, para non deixar de dar servicios básicos á cidadanía, como, por exemplo, o tema da axuda a domicilio, que me parece unha vergonza realmente que o saquen. O sea, me parece que lle temos que pedir perdón tanto ás traballadoras da axuda a domicilio, que teñen dereito ás súas vacacións, como aos usuarios, que teñen dereito ao servicio, e a este Concello, que o único que está facendo é intentar dar o servicio o mellor posible. E decir simplemente que a normativa ten prevista unha vía para poder facer frente a estes pagos de partidas que non teñen crédito, e que esta vía é o recoñecemento extrajudicial, no que se lle pide ao Pleno que aprobe a habilitación do crédito para poder facer frente aos pagos. Vostedes non están votando se o procedimento está ben ou non está ben, iso xa o asume o señor alcalde, co cal naide lles exige que asuman esa responsabilidade de xestión diaria do Concello, sino que se lles pide que, por favor, non deteñan o funcionamento do Concello. En caso contrario, pois os proveedores, o que lles dixemos sempre, encontrase no seu dereito de reclamar tanto esas facturas como os costes dos retrasos dos pagos, e cobraránllos ao Concello, non lles van cobrar o señor alcalde nin o grupo de goberno, van lles cobrar ao Concello, que é de todos. Despois, comentar algunha factura. A factura esta da Voz de Galicia, Carlos, de 11.000 e pico euros. Bueno, en principio, pois eso, se fixe unha negociación coa Voz de Galicia, pois como sempre, para poder sair no fugas, para algúns banners, etcétera, etcétera. Foi finalmente o precio que se fixou, e en principio este ano estamos facendo un plan de prensa completamente diferente. Metimos máis cartos para a contratación dun gabinete de comunicación dedicado solo ao festival, que, en principio funcionou moi ben o ano pasado. E nada, e decir que para este ano o vamos a solventar, vamos a repartir un pouquiño máis entre diversos medios para que o festival saia en varios sitios e, que a comunicación estase a facer de maneira diferente. O Toyota Hilux se contratou para o servicio contra incendios. Normalmente, para ese servicio non se utilizan os coches do Concello porque non temos suficientes, e durante o período que están eses chavales traballando se alquilan coches. O autobús a Sevilla forma parte tamén da comunicación do festival e do noso plan de comunicación, e se utilizou para levar a escola de gaitas a Sevilla. Foron invitados, a asociación que nos invitou lles pagou o aloxamento e a comida, e nos lles pusemos o autobús. Foi un poquinho o acordo que chegamos. E que máis? O tema dos cursos e deses temas que decimos que se sacáramos un obradoiro de emprego, de axuda a domicilio, pero mentre sacamos o obradoiro de emprego, mentre a xente está dando clase, etcétera, etcétera, non sei quen cuida dos usuarios e quen está pendente
vacacións das traballadoras. Entón, bueno, desde aquí se fixeron cursos durante estes anos que acabaron un 61% de colocación. Eu creo que son datos bastante positivos e despois nada máis, creo que de aquí nada máis. E bueno, e decir que cumplimos a regla de gasto, cumplimos a estabilidade presupuestaria, temos a deuda saldada con entidades financeiras e acabamos de facer un cribado de facturas. Tamén lle pedimos perdón ao equipo de intervención porque levan, non sei, como 3 ou 4 meses quedando hasta as 6 da tarde para facer o cribado de facturas, e creo que lles teríamos que dar as gracias porque este recoñecemento é un cribado de todas as facturas e digamos que agora nos quedamos un pouquiño a cero, co cal aprobar este recoñecemento implica que queda o Concello saneado e veñen aí unhas eleccións. Me refiero que si vamos a deixar este recoñecemento para o seguinte pleno ou para dentro de 2 meses, vai non ter que pagar o goberno seguinte, pero pagar vai haber que pagarlo igual e posiblemente con costes. E creo que nada máis. Ben, gracias, bueno. E vos, sí, una cuestión nada más. Es para aclarar una cuestión que ha dicho, bueno, en este caso la tercera portavoz del gobierno. Yo creo que me he explicado con suficiente claridad. ¿Quién está en contra de dar el servicio de ayuda a domicilio? ¿Quién? Lo único que les decimos es que hagan los trámites legales para contratar a la empresa que lo da, no a dedo, que es lo que han hecho. Y estamos hablando de facturas de 200.000 euros. Lo único que decimos es que lo hagan de manera legal, nada más, que den el servicio. Claro que sí, por supuesto. Y si no hay gente que quiera trabajar del ayuntamiento, y si hay que contratar a una empresa, no seré yo quien me oponga, pero de manera legal, es lo único que le estoy diciendo, no a ver, nada más. Y yo, pero es que parece que no me ha escuchado lo que sí, perfectamente, yo no sé si es que no entiende el gallego, ¿qué pasa? O sea, le estamos diciendo que estamos haciendo todo lo posible por hacerlo lo mejor posible. Y de momento es la única manera de hacerlo. No lo habéis hecho, es lo que digo, no lo habéis hecho, de manera legal. Sí, perdón, ya está, no digo nada. Vou falar un momento sobre este tema da axuda a domicilio. Hai dúas formas legales de solucionar o tema da axuda a domicilio. Unha delas é por xestión directa, no cal estamos traballando e intentamos que sexa así, que ir ampliando o personal que teña o certificado de profesionalidade e ilos incorporando tal como estamos facendo. E outra forma é a xestión indirecta. E a xestión indirecta é a privatización do servicio total, íntegro. É dicir, que todas as traballadoras da axuda a domicilio pasarían á empresa privada adxudicataria dese servicio. Non hai outra forma. Esta información me acaba de facilitar o señor secretario, cousa que eu xa sei de tema. Entón, temos esas dúas salidas. As dúas salidas son privatizar o servicio completamente, co cal estamos dicindo de que todas as traballadoras de axuda a domicilio pasen a unha empresa privada, porque non se pode fraccionar o que é o servicio. Isto é unha solución drástica, pero bueno, é a que hai, rápida. E outra é por xestión directa, según vayamos tendo persoal que ten o certificado de profesionalidade e lo incorporando ao servicio, que é no que estamos traballando, e por eso está facendo así. Despois, outra cousa, vamos a ver, o reconocimiento, tal como dixo Vanessa hai un momento, o reconocimiento desta exxudicial de crédito existe en todos os concellos, na Diputación e en moitos sitios. Un procedimento legal e normal de distribución dos fondos. Nos aquí non gastamos máis do que ingresamos, porque temos un remanente de 2.400.000 euros. Vale? E o que decimos é, suplementamos o presupuesto con cargo a ese remanente e despois pagamos estas facturas, as cales asumo eu a responsabilidade, o mesmo que asumín as que paguei por resolución de alcaldía, asumo eu a responsabilidade e vostedes o único que teñen que facer é autorizar no presupuesto ese movimento contable, única e exclusivamente. Non hai que facer nada máis, nin teñen ninguna responsabilidade máis. O contrario sería bloquear o pago a estes proveedores. Despois, a todos os proveedores que hai aquí que queren cobrar, é normal que cobren. Están pendientes do pleno de hoxe a ver que facemos, con responsabilidade ou sin responsabilidade. Despois de que faleu vai haber un receso e van a falar os portavoces e vamos a aclarar isto con sentido. Despois, en canto aos contratos, eu cando entrei aquí no Concello
había contratos que nosotros fomos regularizando: luz, gasoil, ascensores, seguros, telefonía. Todos estes servicios que se estaban dando, ningún ten contrato. Veñen xa do seu período anterior, e nosotros fomos xa regularizando algunhas situacións, e neso estamos como a de Fenosa e os seguros e todo este tema. Todos estes contratos vostede tiños sin regularizar. Despois, recoñecementos extrajudiciales de crédito. Período, molesteime miralo polas actas dos plenos. Período 2000, xa tiña desde antes, pero 2011-2015, 24 recoñecementos. Informe de intervención sobre irregularidades no rexistro de facturas pendientes de registrar cando eu entrei neste goberno. Facturas en papel, 249.000 euros. Facturas en electrónico, 128.000 euros. E despois, unha parte destas facturas non se podían tramitar con cargo ao presupuesto 2015, lle recordo, ben porque eran de anos anteriores e ben porque non tiñan créditos nesas partidas dese ano. E polo que se tuveron que tramitar expedientes extrajudiciales durante os anos 2015 e 2016, porque eu tiña que pagar todo o que tiña de atrasado. Os datos contables están en intervención e podenos pedir cando queiran. E por outra parte, tramitáronse con cargo a partidas do presupuesto do ano 2015, o que implicou que se agotasen e, por tanto, non houbese crédito para os gastos que se ocasionaron no período de junio a diciembre do 2015, que foi o ano que entrei aquí. É dicir, que se vostede houbese ganado as eleccións, tería que haber tramitado varios expedientes extrajudiciales de crédito, tal como fixemos nosotros, ou non pagar as facturas. Entonces, dígolle que repase os expedientes aprobados no mandato actual e verá cantas facturas nosotros pagamos dos anos anteriores, porque ainda agora estamos tramitando unha, tal como eu dixen outro día, que eu fixe a consulta, do tema das conxestur do edificio da carretera general. Eso non é do meu goberno, é do seu. E son 120.000 euros. E non estuvo pagando, tal como me dixo, porque eu pedín a tesorería, comprobe usted, fale con José Juan, co tesorero, e comprobe cando se foron facendo os pagos. Fixéronse compensacións de IBI. Os pagos acordados, non, mira, non, que non se fixo. Me parece que pero o último pago foi no ano 2008. Comprobo, porque pode ser un error, pero temos que pagar nosotros agora 120.000 euros dese período. E Isabel, cando entrou aquí, cantas cousas pagou do goberno anterior? E tuvemos que, espero se pagar. Bueno, pero entendamos unha cousa: se nosotros no noso goberno temos que pagar facturas e gastos do ano anterior, os cartos que temos para pagar neste, nos temos que pagamos gastos de facturas do seu período. E logo temos do 2015, bueno, xa no pleno de novembro, simplemente de facturas de electricidade anteriores, 36.000 euros, xa se nos foron, casi 37, e como son moitas cousas máis. E o mesmo pasa cos dous primeiros expedientes extrajudiciales do ano 2016, que a maioría son facturas do ano 2014 e anteriores. E pagámoslos nosotros tamén, comprobe que está aí todo. Despois, vostede cando viñamos aos plenos, vale, recordámonos todos, dicía que procura, que é verdade, eu tamén, procura que cada vez esa partida sexa menor, pero ás veces hai gastos inaplazables, decía, textual, hai gastos inaplazables e non hai crédito na respectiva partida, motivo polo que hai que acudir a este procedimento, aínda que outras partidas do presuposto si exista crédito. É dicir, que eu non sei onde está aquí o noso fallo. Nós temos un remanente de 2.400.000 acumulado. Vale, dese remanente facemos un suplemento de crédito, utilizamos parte dese remanente para pagar estas facturas. Traímolo a pleno porque é competencia de pleno. Se non fora competencia de pleno, se aprobaba eu como a resolución está de alcaldía. Estas asumín eu a responsabilidade e estas que levamos hoxe a pleno tamén asumo eu a responsabilidade. Ustedes o único que autorizan, o que van a autorizar, é o movimento contable. É dicir, a señora interventora que si o pode facer porque é competencia de pleno. Pero como saben, estamos en pleno, e saben que poden dicir, votar en contra e bloquear esta situación e facerme daño a min directamente, pero facerme daño a min directamente, e digo claro, facemos daño a todos os proveedores que debemos estas facturas e que non poden cobrar. E cando van a cobrar? Pois o mismo. Acabo de ter ahora o informe que me acaba de falar o señor secretario. Expor este expediente ao público mediante anuncio no boletín oficial da provincia durante 15 días. 15 días, a partir de hoxe, se hoxe se aproba, son 15 días de publicación, bueno, no boletín oficial da provincia. A partir deses 15 días, vese se hai alegacións a este expediente. Se non hai alegacións a este expediente, entra en vigor, sí ou non?
Efectivamente. Entonces, págase dentro de 20 días, pagas o expediente. O secretario dirá o que ten que decir, que é o secretario. Nosotros, todos os políticos, por moi políticos que sexamos, non sabemos como saben os técnicos e apoiámonos nos informes. O mismo que o período medio de pago. Esa señora interventora di que o período medio de pago 56 días, non puxen eu ese período medio de pago, ni me diga que eu digo. Está nos informes, pero está igual que está nos informes de intervención. As cousas que ve vostede, irregularidades nas facturas, tamén a señora interventora pon o período medio de pago en 56 días. E se ela o di, eu non o dudo, porque dudo moito que se equivoque. E aparte, se se equivoca, pois seguramente o notou e está aí para comprobar. Pero se son 56 días, son 56 días. E ojalá fora moito menos, que a todos nos alegraba que fora moito menos. Co cal, dito todo isto, aclarado todo isto, eu que quero é sentido de responsabilidade neste punto, porque non é responsabilidade súa para nada. A responsabilidade é miña. O único que se autoriza aquí, e digo claramente, é un cambio de partida, e cargar estes gastos con esa partida. Un movimento contable é o único que hai. Entonces, agora eu quero que saian, que teñan un receso entre todos, que falen, que entren e que votemos con responsabilidade. Vale? Si fan o favor. Pero é que eu teño que preguntar entonces a Secretaría e a Intervención. Podelle facer a pregunta a Secretaría ou a Intervención a pregunta que necesite. Eu digo que eses seguros que forman parte no reconocimiento extrajudicial están caducados. Que facemos con eles? Tomou nota a señora interventora e punto. Podo tomar nota e comprobar. E comprobar, e punto. Non te podo decir agora, entiendo que se están aí, es que se deben. Entonces non sería mellor facer un cribado de todas as facturas, porque ao mellor algunhas están erróneamente, igual que están estas. Fixos un cribado durante 2 meses hasta as 6 da tarde. Pois eu fixen en 2 días. Vale, pois é usted máis hábil. É vostede máis hábil. Pero dígolle que traballaron moitísimo. E fixos unha depuración de todas as facturas. Fixemos cambios de personal para que o Departamento de Intervención estuvera suficientemente reforzado durante máis de 2 meses. Para que todo isto quedase limpio. Para nosotros é limpio, para o goberno seguinte sexa o alcalde quen sexa. E queda limpio. E queda ordenado. Quero facer unha consulta nada máis. Mire, en contestación á exposición que fixo a señora Vanessa Treviño, claro que ten estabilidade presupuestaria, como non vai ter, se leva un ano sin pagar facturas, terá todo ingresos, non ten gastos. Por outro lado, ela sí que utiliza a demagogia, pero bueno, vámonos pasar por alto. Como está o expediente da RPT en stand-by? Por qué? Porque fixeron unha consignación presupuestaria para unha RPT e non hai ninguna empresa que se presente. Non é así, Isabel, está adjudicado. Está adjudicado. Cando se adjudicou este... Podémoslo mirar cando que está adjudicado de hai 2 semanas, non? Vale, moi bien, hombre. Moito tempo mirar as facturas e non estuveche con eso. Vale, perfecto, bueno. Bueno, está adjudicado. Despois, acaba de decir que como teñen o programa gestiona, que vai todo moito máis lento. Será ao revés. Bueno. Non dice eso, No, sí, dixo que era moito máis engorroso e que levaba moito máis tempo. Non la palabra engorroso ni la palabra lento. Así que, por favor, un poquito de respeto. Bueno, vamos a ver. Finalizamos o debate este. Aparte, non é o momento de hablar tampouco. Vale, finalizamos o tema este. Continuo co que dixen. A ver, continuo co que vos dixen. Se hai de momento, se facedes o favor, pídevos o favor de que teñades responsabilidade en este tema, volvedes a entrar e decido que sea. Tal como dixo Vane antes, todas estas empresas que hai aquí van facer as súas reclamacións. Esta é unha decisión de plena, aí sí que hai responsabilidade, vale? Entonces, saídes, facemos o receso e... Teño unha pregunta para o señor secretario. Sí, bueno, a ver. Entonces, quere dicir o secretario que o procedimento de axuda a domicilio, como se está facendo, según cumpla a normativa? Non, verdad? Pero aí as 2 solucións que vos dixen. Non, a solución tamén é o señor Girón. E hai a terceira que foi unha das que propuse yo. Hasta que entre eso en vigor quedan yendo rápido 21 días.
Hai 21 días para resolver este tema. Claro. Para convocar un pleno extraordinario. No, non hai máis plenos extraordinarios. Bueno, pues entonces no quieres aportar. no, usted no quiere negociar. Non podemos facer máis plenos extraordinarios. No, el pleno extraordinario lo puede hacer usted cuando quiera. No, porque este é un procedimiento legal e normal de calquer concello. Entonces, como é legal e normal. Vale, pues entonces ya no hai receso que non ten sentido. Vale, eu como que irades. Eu prefiero que sí que haxe receso. Tú no cedes. Non admito receso. Tú no cedes. Tú no cedes. O sea, tú generas el problema y tú no buscas la solución. No, señor. Vale, no, ¿qué va? Procedimiento legal e ¿Cómo legal? normal. Si te acaba de decir el secretario que no. Te está diciendo el secretario que no es legal. La contratación. Vamos a ver. E as contratacións que tes de luz, Pero de no, pero luz, gasoil, pero tú denuncia mami si quieres, joder. Pero vamos. de todo un periodo anterior. Nosotros te estamos E hai outro denuncia, ¿no? te estamos ofreciendo soluciones. Negocia, miramos las facturas, revisamos, ese reconocimiento extrajudicial no es por 465.000, ahí hay facturas que hay que quitar. Non se poden retirar dun reconocimiento extrajudicial facturas. Vamos a ver, ¿cómo que no se puede? Receso ou non receso? Pero si se retiró una ayer. Vale. Porque era un error de intervención antes de ir a pleno. Pues este es otro error de intervención por incluirla. Vamos a pasar directamente a votación. Eu prefería. Vamos a pasar a votación. Si non pode preguntar. Sí, dígame. Vamos a ver, si hoxe non se aprova, usted que di que se hoxe non se aprova non vai convocar un pleno extraordinario. No. Entón, é responsabilidade No, súa. Sí, no, É súa. no. É súa. Le estamos dando soluciones. Usted no las quiere. No, señor. Igual que la base 33. Además, que hasta que tuvimos que ir nosotros junto de A usted. responsabilidade vai ser despois. Igual que la base 33. Xa está, quedamos así, non hai máis. Además de que non é así, non vai haber ningún pleno extraordinario máis. Pode convocar a oposición. Pode convocar a oposición. A oposición pode convocar un pleno extraordinario, non é así. Pode convocarlo, pero Usted quere que este punto digamos vamos a terminar. si é amén. No, vostedes non teñen que votar Si usted non vai debatir nada, isto non tiña que debatirse Vos os aquí, cojones, isto tiña vamos a que ver. debatir, isto tiña que haber debatido entre todos os portavoces, porque usted está en minoría. Bueno. E sigo pensando que teñen que cobrar, pero usted ten que negociar que está en minoría. Vamos a ver. Además de que a oposición pode convocar mañá un pleno extraordinario. Non fai falta que o convoque. Nadie lles pide que voten a favor. Teñen opción de abstención. Teñen opción de abstención. Abstención non significa nada. O que lles pido é que non voten en contra a este punto porque perxudicamos a toda esa xente que está pendente de cobrar. É o que lles estou dicindo. A abstención non lles implica nada, votan a abstención, o punto sale adiante, a xente cobra e nada máis. E vámoslo creer a usted. Sí, é a Bueno, pode dicir o señor secretario. Es que ya el secretario ya lo dijo. En que lles implica a abstención, señor secretario? En nada. Pronunciamento neutral. A ver, Como neutral? estamos na mesma situación que o ano pasado, e non sei se hai 2 anos. Estamos mareando a perdiz. Eu creo que, ademais está grabado, a intervención de todos, a xente que é a que vai decidir si dentro de 2 meses quere que siga o señor Muras ou quere que goberne calquera outro, está escoitando as diferentes opinións, non? Todas esas facturas, máis tarde ou máis cedo, van a ser cobradas. O único que podemos facer é prexudicarnos a nosotros mesmos, porque ou serán cobradas así ou serán cobradas con interés. Entonces, eu penso que ao señor alcalde xa lle dixemos todo o que tiñamos que decir, síguense facendo cousas mal, ou se non se fan mal, poderíanse facer mellor. Foi un pouco a liña da miña intervención, eu desde logo non me vou opoñer, porque estou tirando pedras contra o meu tellado. Non contra o meu tellado persoal, nin político, contra o meu tellado no sentido que como veciño, pois vou a ter que pagar máis, porque sempre pensamos que o Concello son outras persoas. O Concello somos todos os que estamos aquí e os que están na casa. É dicir, se podemos pagar agora menos antes de pagar dentro de 3 meses, 1 ano ou 2 anos máis, pois eu, do mesmo xeito que fixen no pleno anterior, vou preferir pagar menos. Por tanto, vou facilitar que se pague. A responsabilidade de pagar, lóxicamente, do señor alcalde, que é o que ten que levantar os reparos. E non hai nada máis que falar, o resto penso que é enganar a xente.
Pleno extraordinario, hasta que chegue un día que non veña naide aquí a ver nada. Entonces votaremos 3 meses facendo plenos extraordinarios, perder o tempo, así de claro, nada máis. Gracias, Carlos. Bueno, vamos a pasar a votación. Si digo que por este punto que non se vai convocar pleno extraordinario porque non procede, sempre teño opción de abstención, e que a opción de abstención non lles implica nada, é unha posición neutral. Digo que a responsabilidade deste pago destas facturas corresponde á alcaldía, tal como poñen os informes, e o salir adiante ou non salir adiante e as reclamacións e todo o que poida haber sobre estas facturas corresponde a todos, e nada máis. Eso é o que teño que decir, vale? Entonces vamos a facer a votación e nada máis, pido responsabilidade, nada máis, de todos os grupos, vale? Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 6 en contra, 4 a favor e unha abstención. Non progresa, ben, moi ben. Vamos a pasar ao seguinte punto, que é o punto número 8, moción de urxencia. Alguna moción de urxencia? Non. Actividades de control, liquidación do orzamento 2018, punto 9. E a dar conta non temos debate. Redacción de resolucións dictadas pola alcaldía da última sesión ordinaria do pleno, teñen resolución de todo. Ben. E o último punto xa é robos e preguntas. Contestamos as preguntas. Preguntaba no anterior pleno Isabel Rego por o plan de urbanismo, para cando reclamación á empresa do plan de urbanismo. A situación do contrato para a redacción do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello de Ortigueira, firmado o 11 de xullo de 2012, está sendo avaliado polos servizos técnicos e xurídicos do Concello, pois, tras as diversas vicisitudes que lle aconteceron á contratista, non foi posible que cumpriran cos prazos e compromisos asinados no contrato. Acontecementos que aconteceron no mandato anterior, como foi o gran retraso na presentación do documento previo que debería terse presentado aos 3 meses da asinatura do contrato, é dicir, outubro de 2012, en cambio presentouse en decembro de 2013, máis dun ano de retraso. O 7 de marzo de 2014, o Concello remite ao representante da Unión Temporal de Empresas o escrito de modificacións da Xunta respecto ao informe da avaliación ambiental. O 1 de abril de 2014, a Unión Temporal de Empresas entra en fase de disolución. En decembro de 2014, unha parte da Unión Temporal de Empresas pide ao Concello a cesión do contrato, e o goberno anterior non dá resposta e, por tanto, é de aplicación o silencio administrativo negativo e considérase extinguido dito contrato. Posteriormente, o representante dunha das partes pide que o Concello acorde extinción do contrato e se devolva a fianza. Por todo elo, os servizos técnicos municipais están estudando os incumprimentos do contrato e o expediente para documentar a extinción do contrato e avaliar a situación co fin de determinar se procede ou non devolver a fianza. E todo apunta a que non procede. Pois preguntaban sobre o call center, por os 300.000 euros, a regulación dos inmóveis en desuso, dos excrementos dos animais, control horario e mercados municipais. Sobre estas cuestións, bueno, xa se deu resposta no seu día. A que se debe o estado das pistas de pádel, preguntaban. Pois as pistas de pádel están chegando ao final da súa vida útil, e por ello estáse tramitando a sustitución, bueno, do que é a superficie, máis ou menos aproximada sobre 14.000 euros costará. Preguntaba tamén o saneamento do río Valeo, para cando, díxome que faltaba unha persoa sen localizar. Bueno, a persoa vive en Baleares, xa está localizada, para que firme. De feito, se lle remiteu a documentación para a asinatura do 19 de xaneiro. En todo caso, decirlle que Augas de Galicia, a vista das dificultades surgidas, nos admite que enviemos a documentación que temos na actualidade, en iso estamos. Para cando tomar as medidas referente a retirar hacia atrás o Banco de Louro, preguntaba. En abril do ano pasado, co obxectivo de preservar a seguridade das persoas, iniciamos os trámites con outras administracións, á vista de que o banco foi instalado no seu día sen autorización. A Consellería de Medio Ambiente e Servizo de Conservación da Natureza puxeron unha serie de condicións a ter en conta. No mes de decembro, Demarcación de Costas autorizou a actuación na zona de dominio público, sempre que se teñan en conta os requerimentos dos demais organismos. A dificultade reside en que ao facer o retranqueo se invade un terreo particular. Por ello estánse valorando as diferentes posibilidades para poder dispor dos terreos e garantir a seguridade, mellorar os accesos e a sinalización. Despois preguntaba tamén, non vexo o decreto de adxudicación á empresa de iluminación do Nadal e constame que hai 3 empresas instalando dita iluminación.
Ao igual que en outros concellos de Galicia, este ano resultou complexo resolver o tema da iluminación de Nadal. Direille que empezamos a facer a tramitación a finais de outubro do contrato, un tempo suficiente para tramitar un contrato menor. Invitáronse a 12 empresas, das que só se presentou unha, que entregou a documentación exixida con pouco marxe para a colocación das luces. En todo caso, direille que por economía de tempo o procedimento permite facer a aprobación da factura sempre que sexa coincidente coa aprobación do gasto. Despois preguntaba sobre a actuación do monte de San Claudio coas pistas, cando lles vai aboar eses danos aos veciños. Direille que existe unha autorización dos veciños dende fai anos para abrir ese camiño, que é o que finalmente se fixo. Por tanto, non nos consta ninguna reclamación nese sentido de naide, mas ben ao contrario. Pois necesitamos que nos informe da xestión sobre o Xabarín. Como sabe, a competencia sobre o Xabarín é da Xunta. Nós no Concello, en colaboración cos demais concellos das comarcas de Ferrol, Eume e Ortegal, trasladamos as demandas e preocupacións das persoas afectadas nunha carta conxunta dos alcaldes. E mesmo propiciamos unha moción con propostas acordadas cos colectivos afectados, ademais de facilitar un modelo para notificar á Xunta os ataques sufridos. De todos estes pasos, deuselle traslado aos membros da mesa de traballo, así como a resposta recibida por escrito por parte da Xunta, na que lamentablemente dicían que as medidas que tiñan en marcha eran suficientes. Haberá que seguir denunciando e insistindo nesta cuestión, que a propia Xunta considera de grande dificultade. Preguntaban tamén por a barredora municipal. A barredora está funcionando con total normalidade. Despois, para cando o saneamento de Senra? Preguntaban. Pois o antes que poidamos e dispoñamos dos fondos necesarios, xa que un dos problemas deste saneamento é que está fora do contrato de mantemento e hai que habilitar o mecanismo para o seu funcionamento. Precisamente, onte mesmo estivo o alcalde en Augas de Galiza para falar do saneamento das parroquias do Concello de Ortigueira, pedindo a colaboración da Xunta nun tema de interese xeral, co que estamos comprometidos e que require unha forte inversión. De feito, estamos vendo se se pode facer a través de fondos adicionais da Diputación, e se é así, o faremos con cargo a eses fondos, ou seguiremos buscando recursos caso de non poder ser así. Despois, preguntaban cando vai dar as subvencións aos deportistas. Están en intervención, facendo os trámites. Pois cando vai negociar os orzamentos, a pregunta é extemporánea, pois é evidente que o orzamento 2019 xa está en vigor como consecuencia da prórroga dos mesmos. Quero que me explique a que foi debido aquel corte de luz que só afectou as dependencias municipais. Foi un corte que fixo a empresa de xeito improcedente, de sen previo aviso, que se subsanou e que non afectou nin impideu ningún servicio esencial. Preguntaba como lle explica vostede tamén ás persoas que teñen negocios hostaleiros que lle paga 5.300 euros en pinchos a un único establecemento. O Concello de Ortigueira pide este tipo de servizos a diversos establecementos da localidade en función da súa disponibilidade e non a un solo establecemento. Por tanto, os hostaleiros son coñecedores disto. Co camión do Fondo de Compensación Ambiental, que xa sei que vostede os vai reclamar a Ibeco, pero permítame dicirlle que vai ser unha cousa perdida. Unha pregunta que lanzaba. Direille que houve un incumprimento na data de entrega do camión, pois faltaban partes de suministro e estábanse matricular. Como non se puide ampliar o prazo, perdeuse a axuda por causas allegas a este Concello. A pesar de ter feito coa Consellería todo tipo de xestións, incluso coa colaboración do señor Quirón, por todo ello resolvimos o contrato e estás en fase de solicitude de danos e perxuicios á empresa, como é a nosa obriga. Despois, como se pode incrementar o custe de gasoil en 4.500 euros ao mes, máis cando os coches municipais se deixan a partir das 3 no Concello ou no polígono? Entendemos que o incremento no coste ven dado pola suba dos carburantes, pois non temos constancia de ninguna sustracción. Ora se repón directamente na gasolineira, non dentro da cisterna por non dispoñer de persoal para facerse cargo. Para cando van repoñer a luna dun cristal no mercado municipal? Da lúa faise cargo seguro, xa se notificou e a empresa aceptou o presuposto, por tanto, en breve se procederá a cambiar. Non sei se estará cambiado. No, non está, non. O libro de Xulio Villarino, estou impaciente por velo porque levaba impresión desde o pleno de febreiro, se non recordo mal. Tamén lle quero preguntar se ao estar impreso pola Diputación vostede pode vender ese libro. Cando se vai poñer á venda? Sinceramente, tamén eu estou desexando dispor do libro canto antes, toda apunta que este mes o teremos. Tan pronto o teñamos, faremos unha presentación a que se invitará a todos os membros da corporación e só despois se porá a venta. A que se debe que o polígono estea totalmente iluminado e as parroquias están oscuras? Non hai ninguna parroquia oscuras, tenho que deixar de facer demagoxia con isto, salvo casos puntuais de averías que se reparan o antes posible.
E despois, na área recreativa de Caravanas de Loiva, hai unhas táboas que hai que repoñer, xa demos instruccións para que se repuxeran, entendo que estará todo resolto. Despois, Ana Fojón preguntaba as fosas sépticas. Hai unha na Basteira, outra no Bermellán, vertendo ao río, o tubo das casas baratas verte ao río, isto non é pasante. A depuradora sigue igual, cando vamos ter unha solución definitiva para esas depuradoras. As fosas estánse baleirando a medida que fai falta, e a das casas baratas xa se resolve coa depuradora despasante, que xa foi contratada e acaba de iniciar os traballos para poñerse en marcha. Si ven con certo retraso, porque a empresa retrasou o seu plan de seguridade. No cruce despasante, na estrada xeral, hai 5 ou 6 farolas que non alumbran, todas xuntas, entón está todo moi oscuro. Bueno, tamén o concelleiro que xa estaba resolto. O paseo marítimo despasante fai algún trámite para solucionar o do paseo marítimo. O alcalde trasladou o proxecto do paseo ao secretario de Estado de Medio Ambiente nunha xuntanza que mantivo con ele a delegación do goberno e confiamos nunha solución positiva. Creo que deberíamos, xa que se empezaron a acabar as beirarrúas hasta a pena maior, porque da pena velas, así tampouco está ben, se se empezaron hai que acabalas, porque estaban con tamén. Decirlle que estáse analizando toda a posibilidade que vostede comenta. E despois a estrada que é da Diputación do Porto da Aldea, pedimoslle que se fixeran beirarrúas, aínda que só fora por un lado. Estamos de acordo que na necesidade de dispor beirarrúas por mor da seguridade vial, pero nesta zona hai unha grande dificultade que ten que ver coa orografía do terreno e a necesidade de expropiacións, dado que o ancho da calzada non permite a inclusión de beirarrúas. Hai que analizar todas as posibles solucións. Pregunta tamén o dragado despasante. Quero saber se é verdade se fixo algún trámite, máis despois de 2015. Reunións en varias ocasións coa conselleira do Mar e nunca me deu unha solución. Non sei se hoxe ás 5 da tarde no acto de campaña do PP e na visita que fixo a cofradía deu algunha resposta. Quero saber se vamos a facer algo en tempo por recuperar a bandeira de os socorristas nas praias, tanto en Morozos como en Despasante, porque é un atractivo turístico, preguntaba Ana tamén. A verdade é que tal como se fixo a finais do verán pasado, a nosa intención é dispor dun equipo de socorristas que podamos contratar con fondos propios, sacando o concurso o servizo. Sobre a bandeira direille que os requerimentos que agora se fan, rampas e demais son excesivos, non diferenciando os concellos de grandes poboacións cos máis pequenos como o noso, e de momento resultan moi costosos de afrontar. O importante é, desde o meu punto de vista, a calidade das augas e a seguridade das praias, en eso estamos. Despois, preguntaba, quero saber para cando uns orzamentos novos. Contestou, están prorrogados. Cando vai tramitar o das caravanas de Loiva, que segue sendo turismo para Ortigueira, xa se respondeu en outras ocasións, pero dicir que as obras realizadas polo PP en anteriores mandatos son ilegais e os investimentos feitos próximos aos 200.000 euros un despilfarro, porque a parcela non cumpre coas normas urbanísticas exigibles. Ademais, hai a necesidade de soterrar a liña de alta tensión por un importe aproximado de 60.000 euros e por dotala dos suministros de servizos e servizos necesarios. En resumen, para poder legalizar as obras hai que tramitar o expediente de aprobación do Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións que poida modificar o uso dos terreos e posteriormente soterrar a liña de alta tensión. Así, esa área está pechada e non se pode seguir investindo recursos nin poñela en funcionamento ata que cumpra coas normas urbanísticas exigibles. Porque non hai ninguén, cando se penchou a campaña deste ano no Val, ningún representante do Concello, preguntaba Ana, saiba que sempre acudimos a reunións, salvo que por razóns da xenda non sexa imposible. E ainda así, procuramos nomear a un representante. Por favor, preguntaba, mirou ou fixo algún trámite para que a auga volva a ser municipal que ofreceu en campaña. Nós estamos comprometidos coa prestación pública dos servicios e fixemos unha serie de consultas ao respecto, que deron como resultado que neste momento resulta inviable asumir a xestión pública da auga por varios motivos. A situación actual de que existe un contrato de moitos anos de duración que suporía unha sangría económica para as arcas municipais rescatar dito servizo. A imposibilidade de dispor do persoal necesario dadas as limitacións e restriccións á contratación que se impuxeron dende o Goberno Central e por lei na etapa de Feijóo. Despois, o do copago farmacéutico, preguntoulle varias veces en campaña, voulle seguir preguntando, que Ana, imos esperar polos orzamentos de Pedro Sánchez, xa lle contestei noutro pleno que sí, que imos esperar polo Goberno Socialista en Madrid para restaurar de novo a sanidade universal, como fixo Pedro Sánchez cando chegou ao goberno.
Como sabe vostede, en toda España o copago está parado por mor da pinza do PP e Ciudadanos que impideu a aprobación dos orzamentos. Despois preguntaba tamén polas contas do festival, non sei se quere responder a esa... Sí. Bueno, o Festival Celta financiase a través do crédito dunha partida xenérica de festas que conta con uns 434.000 euros. Destos 434.000 euros, parte se destina ao festival e parte se destina a sufragar outro tipo de celebracións como Carnaval, Navidades, apoio ás festas patronales, etc. etc. Para o ano 2018, o presuposto estimado do festival foi máis ou menos, porque é un presuposto estimado, para os concertos de todos os días presupostouse máis ou menos 115.000 euros, para as actividades complementarias como o festival no teatro, as grabacións para vídeos promocionais, obradoiros para os días do festival, etc. etc. máis ou menos 28.000 euros, vou a decir 180 por non sei que. Para a parte de escenarios e producción, sonido, iluminación, persoal técnico, generadores, producción, bueno, etc. etc. Colocación de vallas, sistemas de seguridade, uns 100.700 euros. As dietas dos voluntarios, dos grupos runas, grupos da salida de banda, somieres, colchos que temos repostos, apos de dormir, servicio de catering, bocadillos, etc. Uns 67.000 euros. Na parte de promoción e información, que inclúe reportaxes fotográficos, traballos de imprenta para a promoción do festival de todo o ano, en ferias de distintos lugares, impresións dos carteles, vales, trípticos, pases, etc. Uns 28.000 euros. Na parte de comunicación e relacións externas, o concurso do cartel, o gabinete de comunicación, contratos publicitarios con diversos medios, o presentador, os vídeos de presentación, máis ou menos 38.000 euros. Na parte de seguridade privada e protección civil, uns 24.000 euros. Na parte de servizos, o tractor para o vaciado das fosas, a limpeza, o alquiler de terreos para o aparcamento, as vallas para a zona urbana, os contenedores grandes para os residuos, os reforzos de contenedores, o alquiler de camión de grúa, etc., uns 32.000 euros. No alquiler e xestión e mantemento da feira de artesanía, outros 21.000 euros. O canon da SGAE, que son 6.000 euros, máis ou menos. O total dos gastos divides entre o que pudemos pagar con cargo ao presuposto de 2018, que serían 340.470,60, o que acabamos de pagar agora por decreto, que son facturas para as que tiñamos crédito, que serían 9.499, e o que hai que sumarlle as facturas que non se puderon incluir, que están neste recoñecemento, que vostedes non acaban de aprobar, que son 98.586,96. A cifra total do que gastamos polo festival ascende a cantidade de 448.556,56. E o festival recibe tamén uns ingresos por patrocinio e subvencións que este ano foron de Turismo da Xunta de Galicia, o Ministerio de Cultura, a Banca, Estrella Galicia, Gadis, Orange e Movistar, que ascenderon a un total de 205.000 euros, e ingresos por explotación dos aparcamentos, o merchandising, as camisetas, os platos de salgadelos, as casetas de feria de artesanía, os vendedores ambulantes, os toldos, que foron un total de 90.298,91, que suman un total de 295.298,91. Este ano, no festival, saíron das arcas municipales, isto sería o que gastamos realmente, 153.257,65, dos 434.000 que temos na partida, o cal nos quedarían aínda libres na partida 280.742,35, que é de onde se quita a financiación para as demás festas, eventos, apoio ás actividades festivas que fan os veciños, etc. etc. O feito de que haxa facturas do festival no recoñecemento responde a que a recepción da subvención se produce a ano vencido e se ingresan no Concello, non pasan directamente a formar parte da partida de festas, co cal, pois é normal que a partida de festas ao longo do ano se vaya quedando sin crédito e que a partida este sin crédito non quere decir que gastáramos máis cartos ou que non fixéramos unha boa xestión dos recursos. As contas están claras. Este ano o Festival Celta costou uns 150.000 euros e ao ocuparnos do festival este ano tamén por primeira vez observamos que é necesario que conte cunha partida propia de crédito presupostario que ronde os 450.000 euros para poder facer frente a todos os pagos no ano en curso, xa que os cartos de subvencións e patrocinios se reciben sempre eso que dixen antes, ano vencido, e que esa partida se vaya modificando en función da cuantía que se vaya gastando cada ano.
Estamos tamén tomando medidas para reducir a cifra de gasto que non veñen da man de recortar os gastos do festival, senón de aumentar a calidade do produto para favorecer o seu consumo e poder así recibir máis ingresos de outros aspectos como merchandising. De aí, pois, esta campaña tan forte que estamos a facer este ano. Estas melloras tamén van da man pois, da busca de patrocinadores. Neste momento encontrámonos negociando con algunhas marcas galegas para que nos financien pois, algúns aspectos máis concretos. E, bueno, dentro dos ingresos que percibimos do festival, aínda que sea de maneira indirecta, deberíamos tamén incluir ese balón de oxígeno que significa que se celebre en Ortigueira para as economías familiares, especialmente para as empresas de hostelería e turismo, pero da que tamén se beneficia pois, o resto de sector servicios do noso concello. Entón, bueno, deberíamos ser respetuosos cando falemos das contas do festival, porque eses 150.000 euros que nos gastamos é posible pois, que sexan un pouquiño máis, porque é posible que haxa algunha factura que teñamos de volta ou un pouquiño menos, non o sei, é a cifra que nos saleu. Pois eso, creo que debemos estar un pouco por encima de intereses partidistas e respetalo e facelo grande no momento no que estemos, no que nos toque xestionalo. E nada máis, creo que máis ou menos está. Continuamos, preguntaba a Ana tamén como están as axudas á natalidade. Bueno, as axudas que se leu en prensa están listas, teñen consignación orzamentaria de 6.000 euros, consisten en 300 euros para aquelas persoas residentes no Concello de Ortigueira que teñen un fillo ou unha filla entre 1 de xaneiro de 2019 e 31 de decembro de 2019. Por tanto, tanto por natureza como por adopción, ou estean en situación de garda con fins adoptivos, que teñan uns ingresos da unidade familiar que non superen en 3 veces o IPREN do ano 2018, é dicir, 22.589,28 euros en 14 pagos. Preguntaba tamén no Centro Médico de Pasante, agora ao ter as liñas amarelas pintadas, van os municipais e multan. Consultamos ca Policía Local, non nos costa ninguna denuncia da Policía Local en espazos de centros médicos. Por tanto, o que vostede non corresponde con realidade. En todo caso, para evitar malentendidos, xa dimos instruccións para que se limite a prohibición ao horario de actividade do centro de saúde. Despois, o deseño da páxina web, como vai facer, ou xa non quere nin que nos vexan, pasamos polo Goberno Municipal de Ortigueira. Bueno, debo recoñecerlle que efectivamente estaba pendente de incorporar ao novo deseño un enlace sobre a composición da corporación actual. Agora xa está incorporado a pestaña de inicio. Despois, referente ás festas do Nadal e ao alumeado, eu estou de acordo co gasto que fai, pero onde está o Centro Social Despasante, que estaba a arcada do Centro Social Despasante, que estaba todos os anos, e algunhas, como en Loiba, non están funcionando. Houve iluminación en todas as parroquias, penso que non sempre están nos mesmos sitios, e houve algún percance en Loiba, que houve unha cousa puntual de fallo eléctrico. Cando van cobrar as asociacións, o Coro Despasante, a de Célticos, a deste ano vina, pero é que teñen pendente do ano pasado. A Asociación de Célticos está en fase de fiscalización, tan pronto remate se procederá ao seu pago. A do Coro Despasante non firmou ningún convenio. Pois preguntaba Carlos Rodríguez, a piscina municipal, as placas para mellorar a eficiencia están afectando seriamente a estética dun edificio, entón hai que tomar algunha medida para correxir iso. As letras que poñen piscina municipal están medio tapadas por ese circuito, o mesmo coas escaleiras que dan hacia a parte do mar polas que se pode acceder á cafetería. Si, coincido con vostede que afectan a estética do edificio, consultadas as posibles medidas cos técnicos, ainda sería peor, pero habrá que darlle unha volta, porque, habría que mover todas as placas solares ali, habría que buscar unha solución. Despois, sobre as carpas, non sempre son necesarias, e mesmo pode haber alguna opción alternativa para eventos menores que se poderían realizar incluso no claustro deste concello, porque nas datas máis importantes non poden estar as zonas máis fermosas, tanto de Ortigueira como de Despasante, ocupadas con carpas. Sería unha boa, máis que pregunta don Rogo, intentaremos mirar iso, é verdade que ten razón o que digo. Pois quería saber cando se van a executar certas obras que aprobamos no seu día, por exemplo, a da residencia de anciáns. Estas obras están pendentes de fiscalización. O antes que poidamos irán adiante, pois xa sabe os graves problemas que temos de falta de personal e de acumulación de tarefas. Creo que están para... Despois, sobre a Fundación Ortegalia, gustaríame saber se teñen xa noticia de que se foron subastados o vehículo e o inmoble. Supoño que o inmoble referíase a aquela vivenda mercada e reparada en Couzadoiro por perto de 400.000 euros.
se foi xa subastada, en canto se subastou. Si, xa foron subastados o vehículo por un importe de 830 euros e o inmoble por 23.599 euros, o 30% do valor de tasación. Despois, nos temas dos cascos históricos, habería que ir pensando... Perdón, o inmoble? O inmoble 23.599 euros. 23.000 euros. 599 euros, sí. 400.000 euros. Pero subastou non concello. No, no. No, nos temas dos cascos históricos, habería que ir pensando medidas para habilitar espacios do aparcadoiro, porque sí que queremos que a xente merque vivendas para habilitar. Iso era un robo. Un robo, sí. Estoy totalmente de acordo. Despois, como está aquel sendeiro que iba a ver desde Illa de Mera hasta Fraga dos Casás, que falábamos nunha intervención supramunicipal. Trátase dun proxecto complexo que está en fase de anteproxecto. Si ben temos avanzadas as conversas entre os concellos, pero é preciso concordar todas as actuacións e que sexan respetuosas co medio e útiles ás persoas. Bueno, non é doado e confiamos en concluílo no seguinte mandato. Pois, habería que ir pensando neste concello en aumentar a zona urbanizada, no que ten que ver con rúas cara a Luía. O seu día ali se instalou un taller mecánico e hai unhas vivendas, é moi peligroso desplazarse a eses lugares por haber un arcén escaso e por non haber rúas. A verdade é que trouxemos unha proposta para que a Xunta nos cedera ese espazo e foi rexeitada, pero seguiremos nelas e contamos no seguinte mandato co apoio dos veciños e veciñas. Por outra parte, decir que é preciso redactar un pexón para adaptar o Concello ás necesidades de hoxe en día, porque agora nos rexen unhas normas subsidiarias do ano 93. Preguntaba tamén a compañera Carmen García, as cartas para a reunión co alcalde de Nadal enviáronse a todas as casas, non se enviaron cartas por correo, foi unha distribución polas casas sen rexeitar a ninguén, pero é posible que houbera algún fallo. En todo caso, todo o que quixo e que puido asistir, xa se puxeron cartéis en espazos públicos e se avisou ás entidades veciñais para que difundieran o acto e concertar o día e hora, co fin de non interromper as actividades nos centros. Pois, en canto ao sinal do centro de saúde, eu penso que compoñer unha lenda de 8 a 3 horas é suficiente porque está o sinal posto, como decía Carmen, e, bueno, sí, totalmente de acordo, xa demos instruccións para iso. Despois, hai tempo pedín que na rotonda de Espasante, entre ladrido e Espasante, que se puxera un indicador que puxese ladrido couzadoiro. Bueno, como vostede sabe, este vial é de competencia da Xunta de Galicia. Lamentablemente, cando trouxemos a pleno a cesión destes espazos para o Concello para adecualos ás necesidades deste propio Concello, vostedes votaron en contra. Pero, bueno, como seguramente virá a visitarnos a Conselleira de Política Territorial, non se dignará a pasar polo Concello, pero, bueno, pode usted aproveitar a ocasión para hacerlle esta petición. En todo caso, saiba que daremoslle traslado á Consellería desta proposta. Vades ter en conta solicitudes feitas nas parroquias para a mellora de pistas que non están no POS. Por suposto, as propostas de pistas se fan de acordo cas necesidades que vemos e que nos din os veciños. Pois preguntaba Rafael Tirón, hace unos meses el polígono era lo mejor, Ortigueira e hoy ya no vale esa estrategia. Bueno, verdadeiramente, unha estrategia de desenvolvemento debe ser global e considerar todas as oportunidades e sectores económicos. Por tanto, claro que o polígono é unha pata a ter en conta. De feito, neste momento existen dúas empresas que están xestionando a súa instalación e confiamos en que cheguen a bon fin. Pero, desgraciadamente, o polígono presenta deficiencias de deseño, de accesos e de tipo constructivo que dificultan a súa ocupación, que xa foron notificadas a Xestur en reiteradas ocasións. Por parte do Concello, seguimos recursos para mellorar a eficiencia enerxética e melloras nos servizos do polígono, como limpeza e delimitación das parcelas. Pero teño que dicirlle que a nosa proposta de desenvolvemento para Ortigueira pasa por fomentar o aproveitamento económico dos nosos recursos naturais e medioambientais e non centrarnos exclusivamente nun modelo de desenvolvemento bastante alleo ao noso entorno. Despois, cando nos va a presentar el novo proxecto del campo de fútbol nos terrenos de la Preguiza, onde va situado, cuál es el presupuesto, quién lo financia, para cuándo estará listo? Preguntaba o señor Pirón. Neste momento, Costas está facendo a desafección do dominio público do conxunto dos terrenos. Nós estamos traballando con Facenda do Estado para conseguir a titularidade dos terrenos a nome do Concello, pois, como sabe, houve moitos erros do pasado que nos levaron a esta situación enmarañada e agora costa moito resolvela, para que de xeito definitivo o uso de cada parcela coa correspondente edificación sexa definitivamente escriturada a nome do ente que ten a competencia do servicio que se presta en cada espazo.
Cando teñamos a titularidade municipal escriturada, diseñaremos o proxecto e o daremos a coñecer. En todo caso, farase, como dixemos, no seguinte mandato se contamos co apoio de todos os vecinos. Despois, que tienen pensado hacer cola cafetería del campo de fútbol de Morouzos? Esta pregunta xa foi contestada noutras ocasións. Lembrolle que a actual legislación impide que ningún espazo público sexa cedido directamente a ninguna entidade, sen que saia concurso e se gane. Para seguir a concurso é preciso facer un estudo de viabilidade económica e ademais analizar o cumprimento da nosa normativa técnica. E todo parece indicar que a viabilidade económica deste espazo é dubidosa. Saiba que o noso desexo é sacar a concurso non só este espazo, senón todos os susceptibles de converterse en cafeterías. Pero lamentablemente, e para a nosa sorpresa, a maioría dos locais construídos en mandatos do PP non cumpren os requisitos mínimos indispensables para ser utilizados como cafeterías. Por poñer algún exemplo, a cafetería da piscina non cumpre alturas, non cumpre sistemas de evacuación nin saídas de fumes. Igualmente ocorre co centro de recepción, onde ademais xa hai filtracións na cuberta, elementos que poden poñer en risco a seguridade das persoas. En Loiva, no centro social, a cociña non está adaptada e os aseos non cumpren a accesibilidade, ademais das anchuras de rampas, como ocorre en San Adrián, por exemplo, que foi un centro construído fai relativamente pouco. Anunciaban la puesta en funcionamento dun centro operativo de lucha contra a velutina en el centro social de San Adrián. Como van os trámites? Preguntaban. É un proxecto que está redactado e con orzamento procedente da área de medio ambiente, pero o esforzo de investimento desta área foi absorbido na súa totalidade pola actuación na depuradora de Espasante, que requereu máis inversións da prevista, pero non renunciamos a eles. Despois, porque non hizo reuniones con los vecinos para decidir dónde se invierte el plan de la Diputación. Les recuerdo que las únicas reuniones que hizo eran ilegales, la Junta Electoral se la paralizó. Bueno, pois isto se fala da campaña electoral pasada, eu tamén lle podería falar de por que non me fala da campaña electoral actual, porque xa estamos, na que vostedes fan uso dos locais, entidades de turismo político cos conselleiros e conselleiras da Xunta de Galicia, pois non sei o que dirá a Xunta Electoral, actos públicos, facendo campaña. E mire, nos facemos reunións cos veciños e veciñas todo o ano. E o POS da Diputación sabe vostede que este goberno se reuniu con toda a corporación dándolle as nosas suxerencias para que fixeran propostas sobre o POS. E despois de 2 meses non foron quen de propoñer nada. Despois, propuxo vostede un reglamento para utilizar os centros sociales por parte dos comerciantes. Cando estará listo? Preguntaba. A verdade que non entendo a pregunta. O regulamento para os centros sociais para uso a comerciantes. Os locais sociais podense pedir sen ningún problema e se algún comerciante o necesita, solicito e sen máis. Pois preguntaba se se pode aparcar na plaza do Ayuntamiento. Eu non sei, señor Girón, non sei se está vostede facendo un test de autoescuela, pero se xamos serios, mire esta cuestión que se foi tratada nos plenos pasados. No Plan de General de Ordenación Urbana, o trámite fundamental contratado por mí, sendo alcalde, preguntaba que ha sido del 3 años e medio despois. Pois mire, sobre iso xa respondín antes, pero xa que o pregunta direille que ese contrato que vostede asinou o 11 de xullo de 2012 caducou o 9 de decembro de 2014, por non ter contestado vostede, sendo alcalde, a petición de cesión de contrato a beneficio Montoliva Arquitectura SL. Por tanto, pola súa inacción, este contrato que tanto reclama quedou denegado por silencio administrativo. E agora temos que ser nós os que resolvamos as desfeitas que deixou en materia urbanística. Por tanto, unha vez que resolvamos a fianza, haberá que solicitar un novo plan de xeral de ordenación urbana. ¿Te das cuenta ahora 4 anos despois? Continúo. Le pregunta tamén por que la Consellería de Facenda le exigió ajustes por incumplir el déficit de la regla de gasto, a que foi debido ese requerimiento de la Consellería de Facenda, preguntaba. Permita dicirlle que se equivoca, unha vez máis, pois a Consellería de Facenda non remiteu nada ao respecto. Foi o Ministerio de Economía e Facenda a que se refería a unha serie de documentación que estaba pendente de remitir e que foi remitida. No, a Consellería de Facenda. En todo caso, saiba que nas liquidacións do exercicio pasado neste se cumpre coa regra de gasto. O saneamento do Valero, preguntaba, o 4 de xullo de 2016 firmouse o convenio coa Consellería. Usted solo tenía que hacer una cosa, entregar las autorizaciones por parte de los vecinos y aún no tienen las firmas. Reitero o dito antes, noutra pregunta sobre o mesmo. A persoa vive en Baleares, xa está localizada, e de feito se lle remiteu a documentación para a firma o 19 de xaneiro. En todo caso, dicirlle que Augas de Galicia, a vista das dificultades xurdidas, nos admite que enviemos a documentación que temos na actualidade en iso estamos. Despois preguntaba dos presupostos de 2018, se están prorrogados, como se ha adjudicado
el alumbrado navideño. Bueno, remito unha resposta de antes que supoño que tomaría nota. Nada máis. Ben, quería aclarar un tema deste do saneamento do Baleo. O saneamento do Baleo estaban recollido firmas, pero as firmas que estaban recollidas por Pepe Yáñez son firmas que a nivel xurídico non valen, porque son firmas recollidas casa a casa e, bueno, firmadas con diante Pepe con toda a boa voluntad do mundo, pero que a parte xurídica do procedimento non indica eso. As firmas teñen que recollerse pois diante un fedatario público, diante o secretario, e iso está todo o do notario. Volveuse a recoller todo, casa a casa, e foi que ir a Coruña a recoller algunhas eso, e falta, casualmente agora falta Pepe Yáñez, que non tendrá problema por firmar, e falta esta señora de Baleares que xa se enviou a documentación 2 veces, veo de volta e non se pode contactar. Comuniquei a Aguas de Galicia o que nos di é que por unha persona non nos vamos a parar, que lle mandemos toda a documentación, mandouselle toda a documentación e agora hai que ver a propiedade desa señora se hai que facer algunha solución técnica para evitala, pois tirar para diante e xa está, non podemos parar o procedimento por eso. Pero bueno, deu bastante traballo recoller todas as firmas, firmar todos os planos, coller todos os documentos e saber fixamente que esa parcela que era desa señora é o que firma que é ele. De outra forma, pode firmar calquera e non sabemos nin se a parcela é deles, nin quen é, nin eso. Por eso se fixo desta forma segura, vale? E nada máis, por a miña parte nada máis. Empezamos logo cas correos e preguntas. Manuel? Sí, como van. Sí, Bueno, Por que empezamos? Quería... Anótanse as preguntas e no seguinte pleno vamos contestar as Mira, preguntas. quería... Saco o programa electoral, porque parece que lle falta o respeto cada vez que falo, auditar oficialmente las cuentas del festival. Isto era unha falta de respeto? Pois isto levou no seu programa electoral, non sei porque a señorita Vanessa pensa que lle estou faltando ao respeto cando falo das cuentas do festival. Levábamolo aquí. Non me pareceu daquela que fora unha falta de respeto e non é o que pretendo agora. Quero saber o que se gasta no festival. Ana, lo acabo de decir, lo tienes aquí, que Vale, arriba del papel. No, acabas de dicir que era unha falta de respeto. Eu teño aquí nas facturas, sei o que é. Pregunto, isto non é unha... Sé yo lo que es, que lo tengo ahí, lo A mí tengo non me vale, trabajado durante esto todo non el é año, unha ¿cómo que no te vale? auditoría. No, non me vale, porque yo tengo outras cuentas. Ah, ¿tú tienes otras cuentas? Sí, que están aquí, Ah, ¿o muy no? bien, muy bien. Non son Estupendo. reales estas O sea, tú tendencias. sabes más que la interventora, Sí. sabes más que el coordinador Lo del festival llevamos, y sabes más que lo yo. llevamos aquí o no? Estupendo, Lo estupendo. llevamos aquí. Sí, verdad, non era unha falta de respeto, pois agora tampouco, é unha Las falta cuentas de tienes respeto. ahí, Vale. 150.000 euros. É unha falta de respeto tamén. 150.000 euros. Outra cousa que levábamos no programa electoral que non tiña nada que ver co goberno central era o copago farmacéutico, pono aquí, o copago farmacéutico para as persoas con baixos recursos. Xa estaba o señor Feijóo na Xunta. Problema para o que... Estamos en robos de preguntas. No, o señor... Tu pregunta, anótase e respondes. Volvo Cal a é pregunta. Levábamoslo no programa electoral. No, cal é tiña que pregunta? ver Non se entendo a estaba Pedro pregunta. Sánchez. Vai facer algo polo copago farmacéutico? Vale, esa é a pregunta. Vale, leva no seu programa electoral. A min é igual que esteña no goberno central, foi o que prometeu usted, non o goberno central. Nin Feijóo tampouco. O que promete Feijóo non cumpre nada, e usted vai polo mesmo camino. Así tal cual, sintindo moito, pero é así. Outras cousas... teño interés, pero porque non o vexo. Que lle pasa ao Cascai que non está á vista nin anda por aí? Outra cosa que teño moito interés... Está aí. Pero non o utilizan. Por que non? Como non? Vale. Non tiene seguro. Non tiene seguro, míralo. A agenda, isto que tamén levábamos aquí, ou a unha agenda onde íbamos mirar que ninguna parroquia pisara unhas a outras, facer unha agenda que me parece máis normal, e non vexo normal que se faiga o carnaval en Espasante e en Ortigueira o mesmo día. Porque penso, non é unha falta de respeto, penso que se perjudica a Espasante e que se perjudica a Ortigueira, as dúas. Usted cree que non? A pregunta supoño que é porque se fixo o mismo día, non? Non, a agenda, cando a pensa poñer en marcha. Vale. A agenda esa que leva aquí. E sí, porque se fixo o mesmo día. Presentamos algún proxecto no GAL.
isto é para o señor Legarreta. Cantas persoas quere que lle encontre para traballar en axuda a domicilio? Sabe que hai xente facendo o curso para poder traballar en concellos veciños? Sabe que desde as Pontes, onde foron pedir a plaza e onde tuveron que presentar a documentación, lles dixeron que ese curso se podía facer no concello de Ortigueira e o que o concello non tiña interés. Para o parque de caravanas de Loiba, volvo a dicir unha vez e outra máis, non é o sitio para o meu gusto adecuado para o parque de caravanas, pero temos 200.000 euros gastados ali, o sea, empezaron os do PP, non fixeron ben, pero como non fixeron ben e empezaron eles, vamos tirar os cartos. Cal é a solución? A donde temos que ir e que temos que facer para poñer ese parque de caravanas que xa ten unha inversión de 200.000 euros en funcionamiento? Cambiaría de sitio? Sí, poñería un Ortigueira ou un Espasante, pero podemos cambiar todo eso de sitio? No, é máis o coste. Que temos que facer para poñelo a funcionar? Quero dicir que o da multa é un veciño do edificio que non inventei, que me veu dicir se por favor podíamos poñer ali unha señal, non inventei eu da multa. E no GAL non vai ningún representante do Concello porque a todas as últimas reunións fun eu porque teño un negocio hostelero e non vai naide do Concello. Ana, cal é a pregunta? Donde están os non é un debate, non é un discurso. É dicir, eu teño esta pregunta, cal é a pregunta? Xa está, non hai outra. Donde estaban nas últimas reunións? Se non teño que quitar a palabra, entonces non quero que preguntes e vais a che responder. Estou preguntando, usted acábame de contestar unhas preguntas dicindo que minto. Non minto, porque non houbo naide. Donde estaban logo nas últimas reunións que eu non os vin? Eu e máis outros hosteleros da Xa está a pregunta, bueno, terminache. Paso ya a Manuel a palabra. Pois sí. Vale, Manuel. Porque xa está visto que non quere que fale, vamos. Pide permiso para ausentar. Sí, correcto. O PAS 2015. Acudizamento do Parque Infantil do Peago. Empezaron ayer. Alumbrado de Mera sen rabaleo. Está sin acabar. Señalización de recursos turísticos. Está sin acabar. POS 2016. Acondicionamento da Rúa Príncipe. Está sin facer. Mellora a residencia de ancianos. Está sin facer. Mellora a pavimentación Loiba, Célticos, Espasante e outros. Está sin acabar. POS 2017. Acondicionamento do gimnasio está sin acabar. POS 2018. Mellora alumbrado Fontela, Ferreiro, Fabeiro. Está sin facer. Acondicionamento exterior de Residencia Dolores Díaz de Ávila. Está sin facer. Aglomerado en Espasante e Neves. Está sin rematar. Regeneración nas pistas en San Claudio e de Besos. Está sin facer. POS 2018. Saneamento do Peago. Está sin facer. Rehabilitación do mercado Plaza Isabel II. Está sin facer. Instalación de baixa tensión do polideportivo. Está sin facer. E a cuberta da piscina está sin facer. Estamos no 2019, quedan 2 meses para eleccións, e a miña pregunta é, señor alcalde, para cando pensa rematar todas estas obras? Eu gustaríame ser optimista, pero vai ter que apurar. Ben, alguna cosa máis? Sí, hombre. Non teño poucas, que tal. Depois, unha cosa que me chama a atención, que no boletín este desinformativo, porque minte máis do que informa, pero bueno, do que manda aí ás casas, chama a atención que no 2017 pideuse unha subvención ao Agader por 100.000 euros. Usted inverteuna en Devesos desde o cruce do cementerio hasta o cruce de Portas. Bueno, todo o mundo pensaba que era por romeiros que iban a ir a Portas, pero cal foi a sorpresa que no 2018 volveu a meter a mesma subvención de Portas a Penavide. Que casualidade que vai a Penavides. Pero cal é a sorpresa que, por se lle parecía pouco despropósito, ahora no 2019 solicita outra vez ao Agader a mesma subvención e pon: o Concello de Ortigueira, de acordo co establecido nas referidas bases, redacta o proxecto denominado Mellora do Camiño de Lombao a Castros e outros, destinado para dar prioridade a 2 camiños rurais sitos nas parroquias de Devesos e As Neves, coa finalidade de mellorar as condicións de vida e contribuir a frear o seu despoboamento. Mira por onde lle acaba de dar unha solución o presidente da Xunta.
vamos a aglomerar ahora todo o rural para que a xente volva. E cal é a pregunta? A pregunta é, que pensa facer? Porque claro, todo isto, este camiño vai, para que sepa todo o mundo, de Lombao a Penavide. Exactamente onde vive vostede. No, Bueno, no, Bueno, mire. onde naceu. No, onde mire. tan humildemente naceu. Mire, Entón a voy- miña pregunta, non me interrompa, por favor. Entón a miña pregunta é, que pensa facer? Uns adosados, vai levar o Concello Paló, vai facer a malla, cal é? Que é o que pensa? Cal é o propósito de facer iso? Porque isto é un despropósito. Terminou. No. Pero sabes o que pasa? Que para isto chama a atención que para isto sí que é dable. E para isto sí que traballa. Para isto, para levar, para facer e gastarse 300.000 euros para mañar as piezas a Penavide e máis para subirse ao sueldo. Para iso sí que é vostede moi hábil. Para o resto, deixa moito que desear, señora. Nunca me subí os sueldos. E non teño... Non teño nada Voy máis a decir, voy a decir, mire, esas subvencións da GADER, esa subvención da GADER, por favor, gardan silencio. Gracias, moi ben. Esa subvención da GADER, a primeira parte vai desde Devesos ao cruce de Portas. A segunda parte vai desde o cruce de Portas hasta o Alto de Penavide. A terceira parte vai desde o Alto de Penavide hasta o límite do Concello de Mañón. E a partir de aí vai continuar Alfonso hacia a carretera da Xunta. A idea é, aí hai bastante tránsito nesa carretera, unir San Martiño de Grañas con Devesos, porque cruzan por dentro esa pista, non vai a Penavide. Despois, outro tramo que se refire usted, hasta a canteira de Lombao está aglomerado. Correcto. Aglomerado no goberno anterior, vale. O tramo que hai agora é desde Lombao hasta o lugar do Castro. Non ten nada que ver con Penavide. Non conoce moito por aí. No, a onde vai? Onde vai? Lugar do Castro. A onde vai? Si sigue nada aglomerado, si sigue A nada... onde vai esa pista? Vai, pois mire, vai ao Candedo, vai a Mañón, se quere cruzar, vai a moitos sitios. A Penavide. Pasa por Penavide tamén, pero esa está en asfalto. Esta é o que di usted ou quere confundir a xente? Non quero confundir. Vai desde o lugar do Castro hasta Lombao. E o que quere consultar a documentación, consultia. Pero vou dicir, se sigo neste concello, vou seguir aglomerando todo o que poida. Sí, hombre, pero non debes... Si sigo aquí. Pero non debes solo. Cando acabe, mira, estades dicindo outro aglomerado nas Nieves, Rego dos Sapos. Coño. Outro aglomerado en San Adrián. Uf. E además, os aglomerados de todos os centros sociales. Donde máis... Pero, bueno, eu de todas formas agradezolle moito que numere todas as obras que quedan por facer, e ainda se numerou todas, que lle quedan unhas cuantas, Isabel, tes a palabra. Tes a palabra, Isabel. Ai, bueno, xa me toca. Preguntas, Eu vou lle dar enhorabuena. Preguntas, No, pero gracias. enhorabuena pode lle dar. Porque eu sí que estou de acordo con todos estes aglomerados que fixo en Devesos. Ahora, espero que non veña ninguna inspección, porque cando vexan a poboación que hai, non creo que poida justificala. Leva un informe técnico. Porque xa me dirá vostede, se non habería en 600 km de pistas que hai en todo o Concello de Ortigueira outros sitios que iba a beneficiar a máis veciños, que para iso son as subvencións, para favorecer aos veciños, ao máis número de veciños posible. Pero vostede non o entendeu ainda. Bueno, vou empezar polas que me contestou o señor portavoz. Vamos a ver, eu cando lle pregunto en que estado está, xa sei que me contestou, pero que non me contestou nada. Por iso as volvo a reiterar. Cando pregunto por reclamación dos 300.000 en Concelter, pregunto: estánse facendo as inspeccións pertinentes polos técnicos de empleo ou polo concelleiro que teña competencia para saber se eses postos están sendo feitos como se teñen que facer? No, verdad? Xa as vou contestar eu. A regulación dos inmuebles de desuso íbase a facer no novembro de 2017. Seguimos igual. O control horario non se fixo absolutamente nada. A UT que me estaba falando xa está prescrito, entendín? Non? Está prescrito? Bueno, non me vas contestar, vale, é igual. A ver, a pregunta número 4 faime un pouco de gracia. Cando eu pregunto polo retirar o banco de Loiva, vostede dime que ao facer o retranqueo vai pasar está en propiedade privada. É que isto xa estaba antes. En propiedade privada está todo.
ten dominio de costas, pero o banco está en propiedade privada. E dígolle máis, no catastro está a nombre dunha persona e a titularidade de outra. Xa yo digo todo. Pero está a nombre dunha persona. Claro que é unha persona, non é nin do Concello nin é da naide, é titularidade privada, pero iso só tiña que saber vostede cando dixo a noticia. E que pregunta deso? Era unha aclaración. A resposta era unha aclaración da resposta. Non se pide nada de aclaracións. O que lle pedimos aquí é que pregunte o que quere saber. Vale, ahora é outra. Pódeme traer para o próximo pleno ese documento dos veciños de San Claudio para saber en que ano foi, porque extrañame moito que estuveran de acordo con un aumento dun camiño, e máis naquele tempo, porque seguramente de 5 metros. Ademais, non creo que estuveran tampouco de acordo, como xa lles enseñei, de tirar todos estes eucaliptos. E é máis, agora dígame a min se usted non, pero a señorita Trevín estuvo naquel camiño, vendo todos os desperfectos que houbo. Ou non digo eu a verdad, señorita Trevín? Que aquí parece ser que... Tienes el don de la ubicuidad. Yo sí. Igual cuando tengas 42 tamén lo tienes tú. Seguimos. Do saneamento de Senra. Cando poidamos. Moi ben. Cando di o señor concelleiro das propostas do POS que falara coa oposición e que non propuñéramos nada, iso que se refiere ao PP, non? Pregunto. Teño-me que dar por aludida ou non? Non me contesta tampouco a iso. Moi ben. Vamos a ver. O dos trámites das subvencións dos deportistas, vostede sabe canto tempo leva en tramitación? Señor alcalde, eu penso que vai ter que sentar os seus concelleiros porque non están facendo o seu traballo. Porque, vamos a ver, leva contado a mesma historia a todos os plenos. Voulle pasar a palabra a Carlos porque non sabe o que é unha pregunta, entonces, cando a sepa... Non, é que eu estou lle dando resposta. Bueno, pero, vale, mire, o tema del xurro Vilariño, como non me contestaba, pois decidimos mandar recado. E cal foi a nosa sorpresa, señor Penabaz? Que é que a imprenta da Diputación non ten orden dese traballo. ¿Cómo que no? ¿Pero esto qué es? No. ¿Qué es? O sea, yo no puedo con esto. Bueno, chico, esto es política. Isabel, mire, Claro, es política suya. retiro ya a palabra, doy a palabra a Carlos. Moi ben. Teña cuidado coa natalidade, porque no 2017 naceron 57 nenos e só teñen para 20. Carlos, tes a palabra. Eu vou ser moi breve porque a legislatura pasou e mallou quen mallou. Gustaríame, rogo, que investiguen con máis detalle como é posible que unha vivenda na que se gastaron supostamente ou se facturaron máis de 400.000 euros pode ser subastada por 23.000. Un ton humorístico engadir que eu falaba dos 1.000 euros do vehículo, agora entendí que se subastou por 830, casi me dan a razón, en que, bueno, entendo que para incendios, pois que haxa que facerse con algún vehículo en réxime de alugueiro. Felicitar para relaxar un pouco o pleno, que conste en acta, rogo que conste en acta unha felicitación a concelleira Vanessa Trevín por ser escollida para facer eses traballos en Exipto. Dixen no seu momento que, aínda estando o goberno inicial en pleno, que me parecía excesivo o seu salario, pero que me parecía escaso que 3 persoas tiveran a dedicación que empezaban a ter o Concello polo salario mínimo, polo novo salario mínimo de 900 euros, parecíame escaso, polo tanto eu xustifico esas ausencias máis para facer ese tipo de traballos que a min enorgullece. E nada máis, último rogo sobre... Cal é a pregunta? Ese era un rogo, que conste en acta o recibimento, era un rogo. Era un rogo. Esto é unha democracia. Era un rogo, que conste en acta
Vale, vale. Noraboa, es un robo, perfectamente. Pois pode dar, como é o seu traballo Ademais, profesional, Bueno, pode dar. Carlos continúa. Moi moderno. Continúa. Pois ahora non pregunto nada. Vale, gracias, Carlos. Gracias. Rafa, te socorro. Sí, yo algunas, sí, algunas. Y algunas las tengo que reiterar porque el señor Lozano este trimestre no estuvo muy... no trabajó mucho, digamos, en las respuestas que dio a las que se le formularon en el pleno anterior. Empiezo por una que ya salió publicada en enero del 17 y hay gente que me pregunta, estas ayudas a la natalidad que usted anunció en enero del 17, estamos en el 19 y las volvió a anunciar el otro día del periodo, están en vigor hoy. Ya lo tomaron nota. Toman nota, o sea, no están en vigor. Vale, bien, está clarísimo que no están en vigor. Si estuvieran diría que sí. Bien, no están en vigor, que lo sepan las mamás y los papás, que no están en vigor, a pesar de salir publicado 2 veces en el periódico, como insisto, hace ya un montón de años. Bien, a la vista de la información del concejal Manuel, de un montón de obras que están sin adjudicar, la pregunta es, ¿usted cree que las empresas locales viven del aire? ¿Usted cree que puede haber proyectos del 2015 que tenga sin adjudicar estando en 2019? ¿Usted cree que a final de mes no hay que pagarle a los obreros que trabajan en esas empresas? ¿Usted lo cree, sinceramente? ¿Viven del aire? Toda esa paralización repercute en el empleo local. Vale, la pregunta ya está. La pregunta es si usted cree que viven del aire. Vale, continúa. Las empresas. Continúo. Muy bien. Vamos con el campo de fútbol. Señor Lozano, sabe que es mi tema favorito. No, empiezo todos los plenos con el fútbol. Yo le pregunté cuándo, porque el señor alcalde dijo el 21 del 4 del 2016, hace 3 años, el campo de fútbol de Morouzos tiene los días contados. Yo, que hago mi trabajo, he contado los días. A llegar a 1000 pared. Entonces la pregunta no es si estos terrenos aquí se están desafectando en costas. Oiga, eso ya lo sé yo. ¿Sabe cuándo se inició ese expediente? Para que la gente se asuste de cómo van a veces los trámites, lo lentos que son. Ese expediente lo inició Antonio Campo. Y sigue sin desafectarse. He estado yo 8 años de alcalde y tampoco lo conseguí. Yo ahí no le echo la culpa a nadie. A ver si lo conseguimos ahora. A ver si lo conseguimos. Usted sabe que llevamos peleando, pero el expediente es. Pero mi pregunta no es cuándo se va a desafectar esto, que desgraciadamente va para larguísimo y que beneficiaría al Instituto, a Aspeomor, al Concello, podría ceder definitivamente el edificio del Sergas para que se haga cargo de todo. Por eso se inició Pregunte. Sí, pregunto. Yo le pregunto, ¿cuándo nos van a presentar, ya que dijo que tenía los días contados el campo de fútbol de Morouzos, ¿cuándo nos va a presentar el nuevo proyecto de fútbol? ¿Dónde va situado? ¿Cuál es el presupuesto? ¿Quién lo financia? ¿Y qué día se inaugura? Porque nos lo dijo hace 1000 días, que estaba el campo de fútbol ese, que ya no tenía sentido. Bien. Caravanas de Loiva. Muy bien. Hay que, a ver si entienden ustedes la diferencia. Legalizar la situación no quiere decir que se haya hecho algo ilegal. Simplemente una instalación requiere de unos requisitos para legalizarla. Como cuando uno da una cafetería cualquiera. Bien, la pregunta es, en 4 años, sabiendo que había que hacer esto, ¿lo han hecho? No. Ya me puedo responder ahora. No lo han hecho, ¿no? Pero ni lo van a hacer, ¿no? Entonces va a quedar ahí, olvidada de la mano de Dios, esa inversión que se hizo, como decía Isabel, con dinero, lógicamente con dinero público, y ahí quedará tirado. Bien. Le preguntaba también cuántos huertos urbanos hay funcionando, porque lo lanzaron ustedes también como un proyecto estrella y quiero saber cuántos hay funcionando. En el tema de las cafeterías puedo estar de acuerdo, que hay gente que no la quiere coger y no la quiere coger, pero yo no le pregunté por la cafetería del centro de recepción de visitantes, yo no le pregunté eso, yo le pregunté por el centro de recepción de visitantes, que además hay una subvención pedida por ustedes para personal para el centro de recepción de visitantes, y si está cerrado, evidentemente esa subvención, yo no sé cómo la justifican, tampoco me voy a meter, ya se lo digo directamente, que no es asunto mío. No es para el centro de recepción de visitantes, es para centros de interpretación. Bien, vale.
Vale, correcto. Porque está cerrado el centro de recepción de visitantes, no la cafetería, que me importa poco que esté abierto. Lo podemos mandar para el Baleo, que es un centro de interpretación también, del Río Baleo. Por ejemplo. Pero tampoco está. Por ejemplo. Por eso. Vale. Pregunta clara, concisa. ¿Por qué está cerrado el centro de recepción de visitantes? Pero tampoco está la persona allí. No, claro, yo no sé. Isabel, puede ser. Para que me frene. Bueno, el comentario que hizo sobre la visita hoy yo puedo decirlo, de mi amiga, la doctora en biología, Rosa Quintana, vino a vernos y nos habló de cosas que ella sabe. Yo no sé por qué a ustedes les parece tan mal que mi amiga Rosa venga aquí. Es más, voy a llamar al señor Alberto Feijóo para que la nombre consiga de manera inmediata porque me encantó su conferencia. Sí, muy bien. Mire, vamos a ver. Dice usted mismo, señor Lozano, que no entiende la pregunta. Vale, yo ya, perdóname la expresión, yo ya flipo. Le pregunté que cuando iba a estar el reglamento, que su compañera que tiene a su izquierda dijo que estaba en ello, hace 4 años me dijo que estaba en ello, sigue no es en un ello. reglamento, son unas bases Vale, para el no sé. aprovechamiento de inmuebles en desuso, es decir, que no es un reglamento. Ni es un reglamento de centros sociales. Le cojo un vídeo donde usted habla de un reglamento. Bueno, es Se posible lo cojo. que me haya equivocado Vale, en la... o es posible que me haya equivocado yo, no vamos a entrar pero ahí. son unas bases. Bien, ve, o me he equivocado yo. A ver, ir al Sí, fondo de la cuestión y a la pregunta. Ya se le contestó a Isabel porque hizo la misma pregunta. Cuando va a estar listo, llámele como quiera. Ya está listo, solo hay que Pero sacarlo. ¿cómo es que ya está listo? Si hace 4 años que nos dijo que ya estaba listo. Y su Exacto. compañero dice que no entiende la pregunta. Vale, ya está, es así de sencillo. Claro. Señor Girón, si no La pregunta está bien pregunta, planteada. le voy a quitar la palabra. Es que Pero no- estoy preguntando, Bueno, ¿cuándo está listo? Usted diga cuál es la pregunta y se le va a responder. A ver, señor alcalde. No hay debate aquí. No, ninguno. No se canse. Primero, para que no haya debate, que no me interrumpa. Segundo, Bueno. la pregunta es, interrogación, ¿cuándo está listo? Cierro interrogación. Bueno, ya está. Eso es una pregunta. Y la clara. siguiente es que hágalas igual. Sí. Y la pregunta es esta. Exacto. Con respecto a esto, Muy bien, bueno, señor alcalde. no hay más. Tiene ¿Por usted qué? una didáctica Bueno, pues impresionante. yo me digo porque si no, Sí. no... Está pareciendo Barrio Sésamo. Sí, igualito. Señor Lozano, yo tengo el carnet de conducir desde hace mucho. Es cierto que no soy un gran piloto. Es cierto, por eso voy despacio. Pero respóndame, por favor, antes de acabar la legislatura, ustedes. ¿Se puede aparcar en la plaza del ayuntamiento, sí o no? Es tan sencillo, se lo llevo preguntando 4 veces. Yo sé que soy pesado, pero es que no me han respondido en 4 años. Ni sí ni no. Sí o no, mira que es fácil. Pero es igual, ya sé que no me lo van a responder. Plan General de Ordenación Urbana, lo revisaré esto que me han dicho hoy, que no creo que fuese así, evidentemente, pero independientemente de eso. Bien, ustedes ahora dicen que el contrato caducó en el 2014. Usted no era alcalde. Bien, lleva 4 años ahí. ¿Qué ha hecho por el Plan General de Ordenación Ya Urbana? será la otra pregunta. Yo no le puedo avisar de lo que es una pregunta. Pero La siguiente le voy a sacar la palabra. Pero yo... Lo tiene claro. ¿Qué ha hecho usted, señor alcalde, por el Plan General de Ordenación Urbana en los 4 años que lleva ahí sentado? Más claro, claro. Bien. Continúo. Alquileres de carpas. Veo que sigue instalada la carpa del carnaval. ¿Tienen pensado dejarla hasta el verano? Toma nota, ¿no? Muy bien. Como decía el señor Algarrate, y mire, me lo recordó Mayou, que en Mayou, tal, este año, ¿dónde va a ser la malla tradicional? Que usted dijo que se iba a celebrar todos los años en una parroquia distinta. Quieren saber los vecinos a qué parroquia le toca este En año. Penavide, por el acceso. Bueno, se termina el tema. Servicios sociales. Se acabaron Yo no interrumpí. las preguntas. ¿Cómo que se acabaron? Se acabaron las Tengo derecho preguntas. a ellas. Tenemos que saber guardar formas. Tenemos que saber guardar formas en este pleno. Señor alcalde, yo continúo con Este el pleno lo presido yo, que soy el alcalde. Sí. Y se Pero estoy levanta preguntando. ahora mismo la sesión del pleno. Cuando sepamos comportarnos, Sí. los plenos van a ser como tienen que ser. Pues como Se, que le- el pleno extraordinario, se levanta la sesión. Para que no me interrumpa usted y cumpla con Muy lo bien. que hace y deje preguntar, que es lo menos que puedo hacer. Usted sabe Dejar lo que es preguntar. una pregunta y una respuesta. Pero no estoy preguntando. Este pleno se levanta la sesión. Muy bien, muy bien.